Ben, boa tarde a todas e a todos os valentes e as valentes que, a pesares do bo tempo que temos fora, pois prefiren ou dan prioridade á cultura. Na sesión da tarde de hoxe, seguindo en Fariña co tema das Irmandades da Fala na América, temos 3 relatorios. Segundo a orde de intervención está o doutor Alfonso Iglesias Amorín, á miña esquerda, xeográficamente falando, que falará dos ecos das Irmandades da Fala en Cuba. Despois falarei eu mesmo por segunda vez no día de hoxe. En parte teño que dicir porque o relator previsto sobre a Argentina, o doutor Gregorio Guerreiro, por cuestións familiares, xa nos comunicou hai varias semanas que non se podía facer cargo deste relatorio. Por tanto, xa que un tema que eu tamén teño investigado, pois decidín asumilo eu. Así que, descúlpeme de entrada se me van a escoitar no día de hoxe 2 veces. En terceiro lugar, a profesora Pilar Cajiao tratará o tema do galeguismo no Uruguai. Imos proceder a unha pequena orde ou un pequeno cambio na orde de intervencións, parte porque parte do público ten que ausentarse dentro dunha hora máis ou menos. Eu sei que ten interese sobre todo en escoitar a intervención sobre a Argentina, de maneira que intervirei eu primeiro e a seguir intervirá o doutor Alfonso Iglesias, a que presentarei debidamente, pero se pode facer agora. Doutor en Historia Contemporánea pola USC, cunha tese sobre a imaxe das guerras de Marrocos na opinión pública española, tese que está en proceso de adaptación para publicación. Ten publicado varios traballos sobre a Segunda República, sobre unha das razóns polas que pensamos nel pro relatorio sobre Cuba, precisamente sobre a guerra de Cuba e a súa imaxe en repercusión en Galicia. Fai parte do Grupo de Investigación Hispona e na actualidade bolseiro postdoctoral tamén do Grupo de Investigación Hispona na USC. Ben, entrando entón sobre as Irmandades da Fala na Argentina, é dicir que, igual que vai acontecer no caso de Cuba, a difusión, o espallamento das ideas que encarnaron as Irmandades da Fala dende 1916 no seo da comunidade inmigrante galega que residía na Argentina, e de xeito moi especial na súa capital, en Bos Aires, tiña varias precondicións que en principio parecían favoráveis á difusión do galeguismo, ou polo menos dun novo credo político que chegaba dende Galicia. En primeiro lugar, a concentración espacial. Non é ningunha exageración. No 1914, Bos Aires era a cidade galega máis importante do mundo. Segundo podemos calcular, con base unha extrapolación dos datos do censo argentino en 1914, que había máis de 100.000 galegos, case 120.000 galegos, nados en Galicia, entendendo como tales os que naceran en Galicia, que moraban na capital argentina no 1914. Iso estaba moi por riba da Coruña, estaba moi por riba de Vigo, que naquela altura era o Berbés e pouco máis. Teñamos en conta, ademais, que a segunda cidade galega era A Habana, a terceira era a Coruña e a cuarta era Montevideo. É dicir, extrapolando, non exageraban que dicían que xa daquela Bos Aires, se pode dicir Galicia, capital Bos Aires. En segundo lugar, desas varias deceas de milleiros de galegos, entre un quinto e un cuarto estaban artellados en sociedades. É dicir, era unha comunidade cunha relativamente alta cohesión identitaria. Ustedes me dirán, unha minoría. Sí, pero noutras comunidades inmigrantes a porcentaxe era menor. Unha comunidade que contaba con o que estaba nucleada de forma orgánica por unha grande institución mutualista que estaba en proceso de crecemento continuo, como era o Centro Galego, fundado no 1907, a varias asociacións recreativas, dúcias de asociacións microterritoriais de ámbito parroquial, municipal, comarcal e ás veces provincial, que na altura ascendían a varias decenas e que non facían senón medrar, e que lle dotaban, digamos, a colectividade galega dunha sorte de aparencia, un tecido moi orgánico.
É dicir, os inmigrantes podían escoller diversas formas e niveis de socialización. Por suposto, moitos deles pertencían tamén a institucións españolas, outras non, pero o Centro Galego como hospital superaría en pouco tempo, ultrapasaría un pouco tempo o Hospital Español. Non solamente había asociacións, non solamente había festas, non solamente había, digamos, unha serie de bairros, sobre todo do centro da cidade de Bos Aires, Constitución, San Telmo, Parque Patricios, que tiña unha presenza galega, digamos, moi importante. Teño feito algúns cálculos e podemos dicir que o lime esta presenza galega relativo estaba na rúa Montevideo ou Talcahuano, os que coñecen Bos Aires xa me entenden, pero que en todo caso, nunha cidade onde os grupos inmigrantes estaban bastante mesturados, como era Bos Aires, neste senso. As cidades de inmigración latinoamericana non son as norteamericanas, non hai zonas homoxéneas de poboamento, non hai guetos, non hai Little Italis, pero sí hai lugares onde hai maioría relativa duns inmigrantes ou doutros. Ademais desta presenza visible, digamos, en forma de comercios, en forma de asociacións, en forma de manifestacións públicas, tamén había unha esfera pública bastante visible a colectividade galega. Había unha prensa que podemos chamar étnica, quincenarios, semanarios, Nova Galicia, dende 1901, El Eco de Galicia, que viña de antes, Correo de Galicia, dende 1908. Era o que un inmigrante do que falarei despois, o escritor ourensán Eduardo Blanco Amor, chegado a Bos Aires no 1919, chamaría con certa retranca anos despois, era el mundo de los periodiquines regionales, non? Que sería a fase previa a dar o paso aos xornais argentinos para os plumillas ou aspirantes a selo. É dicir, inmigrantes que moitas veces chegaran en segunda clase, cunha formación, eran os que o escritor Francisco Gran Montañe, vasco argentino, burgalés, bueno, moitas cousas, chamaba os bachilleres, é dicir, xente que non chegaban para traballar necesariamente no sector servizos ou na industria, senón que, sobre todo, querían facer fortuna ou probar fortuna como mestres, como literatos, como xornalistas, etc. E isto incluía, dentro do propio Blanco Amor, até outros persoaxes, tamén vencellados por un tempo as Irmandades, como Xaquín Pesqueira e algúns máis. E a maiores, o grau de politización dunha parte dos líderes da colectividade galega era relativamente alto, ou era máis alto do que noutras colectividades inmigrantes peninsulares. Por qué? Ben, na miña opinión, por interacción de tres factores. Dende a presenza dende 1879, dende 1875, en realidade, dun grupo de expatriados ou exilados republicanos federais e algúns de simpatías máis ou menos regionalistas, o mesmo acontece na Habana, os que se uniron dende comezos do século XX en vagas sucesivas activistas sindicalistas, algúns socialistas e anarquistas, e, sobre todo, agraristas, que proviñan a súa maioría da Galicia Sur. E, sobre todo, a Galicia Sur, non exclusivamente, pero, sobre todo, a Galicia Sur a que migra a Argentina. E na Galicia Sur, onde o agrarismo, sobre todo o agrarismo partidario, o maior movimento social, o sindicalismo agrario, que existe na Galiza do primeiro terzo do século XX, onde o agrarismo ten posición máis radicais, onde hai máis foros e onde os emigrantes son máis proclives a adoptar actitudes de abolición dos foros. En segundo lugar, porque a propia configuración societaria da colectividade galega en Bos Aires, que neste aspecto era algo diferente da de Cuba, deixaba máis campo libre, digamos, para pluralidade asociativa. O Centro Galego, que na Habana tapaba todo, prácticamente, en Bos Aires era menos poderoso, porque o Centro Galego, entre 1892 e 1907, desaparecera, e o novo Centro Galego non tiña unha posición tan dominante. Había moitas elites da colectividade que pertencían a outras asociacións e pensaban en facerlle sombra. En terceiro lugar, porque unha parte da inteligencia, chamémoslo así, da colectividade galega, por exemplo, os socialistas, os activistas socialistas, a diferenza de Cuba, optan de maneira decidida, en parte por directrices do Partido Socialista Argentino,
polo que podemos chamar a política étnica, por facer axitación dentro da colectividade, para así servir de trampolín ou de panca para influir en Galicia, mediante as escolas mantidas polas sociedades microterritoriais ou de instrucción, o apoio ás sociedades agrarias, etc. etc. Existía, ademais, o que podemos chamar un discurso partillado por boa parte das elites galegas da colectividade inmigrante, das elites da colectividade inmigrante galega, unha sorte de matriz prepolítica de afirmación étnica. É dicir, inda que na súa maioría se sentían españois e non tiñan problema en identificarse coa nación ou coa identidade nacional española, sí que existía unha sorte de necesidade, ou sentían a necesidade de reivindicar a dignidade da condición de galego fronte ao estereótipo negativo que imperaba en boa parte da esfera pública argentina e fronte ao que moitas veces consideraban o menosprezo ou o desprezo aberto por parte das sectores oficiais da colectividade española, por parte, digamos, da cultura española en xeral. Acudíase así, por parte de moitos intelectuais galaico-argentinos, antes de 1916 e despois, a historia de Galicia, a literatura, a mitos partillados que non eran conflitivos co panteón patrio argentino, Cristóbal Colón, o presidente Rivadavia, de orixe galega, o explorador Villarino, etc., etc., recorríase, decir, sobre o berce galego de Colón, teoría inventada no 1899 por un erudito pontevedrés, Celso García de la Riega, denostada polos galeguistas nun principio, polo propio Murguía. Na Argentina e tamén en Cuba escribíronse regueiros de tinta. Claro, non era conflictivo, non era un conquistador, non era un colonizador, era un descubridor. E, ademais de paso, disputábaselle a súa paternidade, o que era o grande rival en termos simbólicos, que era a colectividade italiana. A todo iso uníase a exaltación da paisaxe, das belezas naturais, unha vindicación da dignidade do idioma galego, aínda que non se defendese o seu uso público, en fin, sobre estas cuestións falará mañá o profesor Monteagudo con maior coñecemento que a min. A mensaxe que querían propugnar era non somos parvos, primeiro punto, a pesares dos sainetes, a pesares dos estereótipos, a pesares das brincadeiras, non emigramos porque Galicia sexa pobre, emigramos porque o Estado nos trata mal, porque o Estado non atende como debería as necesidades de Galicia. E iso, obviamente, era unha mensaxe que moitas veces se esluía en tons que eu chamaría de saudosismo morriñento, pero que outras veces podía adquirir algunhas potencialidades reivindicativas. Había antecedentes regionalistas variados, de carácter máis ou menos republicanos, de carácter máis ou menos regeneracionistas, dende Castro López, que se moderou progresivamente, o republicano Xulio Carballa, o pedagogo Ignacio Ares de Parga, pequenos grupos que existiran no período de entre séculos, como Atenea Rosalía de Castro. Había autores que practicaban un costumismo literario morriñento moitas veces en galego ou ás veces en castelán, aínda que con temática galega. Un deles era o xornalista Fortunato Cruces, director de Nova Galicia. Podemos, ademais, dicir que coa chegada, debido ao feito de que nas dúas primeiras décadas do século XX, cando se rexistra o pico, o maior número de chegadas de inmigrantes procedentes do rural galego, é o momento, digamos, en que eclosionan as sociedades de instrucción, a demanda de cultura en galego ou galega, non galeguista, por exemplo, de teatro costumista para as festas, o aire libre ou baixo teito, tamén se incrementa. En ese momento, cando o teatro en galego irrompe teatro en galego chocalleiro, moitas veces de tema agrario, anticaciquil, etc., pero en galego. Ou cando, por exemplo, nas festas galegas, eu que pasei o traballo de contalas, ver como evolúen, ou nos repertorio dos orfeóns, xa non só hai arias de Verdi, xa non só hai coros wagnerianos, xa non só hai pasodobres, senón que tamén empeza a haber, digamos, folclore ou obras en galego, mesmo a difusión de composicións da Rosalía. Algúns destes precedentes, a evolución de algúns dos orfeóns galegos, como o Orfeón Galego Primitivo,
a revista Suevia, en 1913, cun precedente aillado. Máis tarde, digamos, como colofón destas iniciativas, e que foi paralelo máis Herodia, a fundación foi máis Herodia do que na Habana a fundación da Asociación Protectora da Academia Galega en Bos Aires, que se converte en pouco tempo, digamos, adquire unha importancia económica maior do que da Habana porque Bos Aires, Argentina, ten máis peso económico do que Cuba. En todo caso, cando se fundan as Irmandades, xa coñecemos a historia, finais do ano 16, primeiro os galegos de América entéiranse primeiro de todo pola prensa. Pola prensa, con certo atraso, pero tamén pola propaganda que as Irmandades da Fala comezan a enviar alén mar. E isto é unha estrategia que eu creo que a partir do 17, entre o 17 e o 18, tentan con certa intencionalidade. É dicir, Losada Diéguez escribiu algunha vez que eles tentaran, digamos, escribiran a todas as sociedades de América pedindo apoio para as Irmandades e que o único que recibiron de cando en vez foi algunha carta dicindo pois moi ben, sigan niso, nos apoiamos, pero máis nada. Non? Igual que pasaba en Galicia, entre o 16 e o 18, mentres aquilo fose de reivindicar o uso de galego e que se lese, se falase máis galego, pois todo moi ben. Cando se empezaron a dar pasos políticos concretos, nomeadamente a partir de novembro do 18, coa afirmación en clave nacionalista da doutrina das Irmandades, pois aí comezou a haber reticencias ou desavinzas. Non? En todo caso, por exemplo, xa Luis Porteiro Garea, na súa obra A los gallegos emigrados, en 1918, que escribiu constantemente en castelán, propuña que os emigrantes fosen o que ele chamaba o Estado Maior do movimento galeguista. Obviamente, aquí había un modelo no que basearse. É dicir, anos antes, fora o movimento agrarista, nomeadamente Basilio Álvarez, a súa Acción Gallega, os que procuraran un apoio por parte dos emigrantes. E o modelo de todo isto, como contei esta mañá, eran os irlandeses. Os agraristas galegos soñaban con ser a Liga Agraria, a Land League irlandesa, que conseguira apoios importantes entre os irlandeses e os Estados Unidos, as Irmandades da Fala, que miraban ou enxergaban moito o modelo irlandés, estaban fascinados, como case todos os nacionalistas minoritarios da Europa occidental naquela altura, por exemplo, da sublevación de Pascua, de Dublín, 1916, en abril de 1916, consideraban que tamén debían aspirar a ter un apoio dos irlandeses emigrados para a causa nacionalista. Máis importante parece ser a arribada entre 1917 e 1921 dunha serie de inmigrantes novos que tiveran contacto xa coas Irmandades da Fala en Galicia. É o caso, 1919, do Plumilla Ourensán, aínda non escritor, será despois un grande escritor, Eduardo Blanco Amor. É o caso de Foucault Lamas, é o caso de Ramiro Illa ou Isla Couto, é o caso de Xosé Ares Miramontes, que depois se establece en Rosario e se converte case no único promotor das Irmandades na cidade de Rosario, algúns menos coñecidos como Vicente Gómez Paracha e algún máis. En toda a prensa de emigración ata 1919 pois hai unha recepción, ou rexístrase unha recepción bastante positiva do labor das Irmandades, pero, como xa comentei, a súa definición como nacionalista provoca reticencias en algúns sectores, incluindo os antigos regionalistas clásicos, morriñentos. Fortunato Cruces, por exemplo, quero lembrar, o ano 19, publica un artigo en favor dunha cousa e en contra de outra cousa, onde o di ou afirma cunha claridade meridiana. O galego está moi ben, pero que está moi ben, pero, por favor, somos españois, xa que emigramos en masa para as repúblicas latinoamericanas, o que precisamos é o castelán e non o galego. Con todo, dende América, isto dura todos os anos 20, case, víase con moita frecuencia os irmandiños con certo respecto. Asimilábaseos a novos regionalistas ou regeneracionistas. Moitas veces tiñase certo respeto polo feito de que digamos, as Irmandades da Fala concentraban unha boa parte da elite intelectual galega daquel momento. É o caso, por exemplo, do xornalista
José Lence, director de Correo de Galicia, o principal semanario da colectividade galega, que viaxa para unha homenaxe a Sorei, a Cambados, en 1922, e volve fascinado por ter coñecido a Otero Pedrallo, Vicente Risco, Losada Dieguez, etc. E abre as páxinas do seu órgano de prensa, moderadamente, pero abre as páxinas a colaboracións da elite galeguista, nomeadamente Vicente Risco, e de outros. Desta maneira, aínda que parece que fracasan os tentos de crear, ao contrario do que pasa en Cuba, fracasan os tentos de crear unha irmandade directamente vencellada ás Irmandades da Fala en Bos Aires, sí que é certo que hai antigos regionalistas que viñan de décadas anteriores e que asimilan máis ou menos superficialmente o novo credo e fundan, a finais do 17, unha asociación chamada Asociación Regionalista A Terra. En ela están boa parte dos antigos republicanos, como Ares de Parga, está o propio Xaquín Pesqueira, que durante un tempo é home das Irmandades en Bos Aires e despois desaparece da escea. Eu penso, simplemente que porque ficha por La Nación, é dicir, pasa a xogar na liga dos xornais argentinos, pasa a comprometerse na política argentina, entón deixa o mundo da política étnica. Máis tarde vaise Miguel Revestido, un fillo del, por certo, che quería ser ministro con Perón, e ao mesmo tempo eses regionalistas, algúns dos novos nacionalistas, tenta xogar o que se podía facer a política, imos chamalo, entre aspas, política étnica. Como? Pois constituindo unha nova asociación mutualista co obxectivo de competir co Centro Galego, que sería a Casa de Galicia, fundada no setembro de 1918, en a que os galeguistas terían certo influxo a carón doutras elites da colectividade, aí asocianse con diversos grupos, entre eles algúns orfeóns. É dicir, non só se trataba de facer propaganda política, senón que aplicaron o manual da movilización política. O máis difícil é ter a xente xunta. Cando xa temos a xente, despois vemos o que se fai con ela. E como Castelao escribiría nas súas cartas anos despois, se tratábase de ter un amoado e despois xa se faría masa, masa compacta. Había modelos nos que inspirarse, sí, eran o que fixeran os poucos catalanistas anteriores co Casal de Cataluña, é dicir, como contrapeso Montepío de Montserrat. Porén, aínda que a Casa de Galicia se declarou regionalista, aínda que contou coa colaboración de novos galeguistas como Blanco Amor, como un inmigrante da Peroxa que neste momento aparece, que é Rodolfo Prada Chamochín, que pois chegaría a ser o grande factotum do galeguismo porteño dende os anos 30. A Casa de Galicia axiña defraudou as expectativas que os líderes das Irmandades na distancia depositaran nela. Nomeadamente, cando a Casa de Galicia non só non adopta o galego, digamos, nos seus estatutos, nas súas festas apenas incluía, digamos, obras de teatro en galego, e o colofón é cando, no 1922, despois do desastre anual, manda, 22 ou 21, corríxeme, 21, manda unha expedición de voluntarios galegos de Bos Aires para intervir na Guerra de África. Vicente Risco, que se carteaba con Blanco Amor, que fora aparentemente o seu discípulo, no Ourense, ten unha frase lapidaria que dicir, xa vou entendendo que son os galegos de América. As Irmandades da Fala soñaban con América, efectivamente. Estaban fascinados por Irlanda. Mais, a diferenza do que fora o caso de Basilio Álvarez, xamais foron en xeira de propaganda América. É dicir, nunca deron o paso que tentara Basilio Álvarez, en parte porque aprenderan da experiencia do líder agrarista Basilio Álvarez. Fora América pensando, sobre todo a Cuba, tamén a Bos Aires, pensando que ia ser o Parnell galego, é dicir, o líder irlandés que tamén foi a América e foi recibido, como escribía un galeguista porteño, en cheiro de moitedumes, é dicir, en olor de multitudes. Quizáis porque sabían desa experiencia non se atreveron, pero a maiores hai que ter en conta que as Irmandades da Fala en Galicia estaban aqueixadas por crónica inestabilidade, altos e baixos na militancia, e a maiores na Asamblea de Monforte, en 1922, esgazan.
esgazan entre os irmandiños máis ou menos republicanos da Coruña e a Irmandade Nacionalista Galega de Vicente Risco e o Grupo Ourensán. E a segunda Irmandade Nacionalista Galega a que se proxecta na Argentina. Nomeadamente, Risco encargou a Blanco Amor e tamén a Ramiro Illa, quen volve precisamente despois de facer o servizo militar, volve a Bos Aires, encargan que funden un grupo vencellado ING en Bos Aires. Ramiro Illa vai cun cargamento de libros, que el mesmo detalla na súa correspondencia, 150 exemplares da teoría do nacionalismo galego, de Risco e outros. Activistas como Pesqueira, Revestido, afástanse do movimento, en parte, eu penso, porque empezan a xogar noutra liga, empezan a xogar na liga da prensa argentina. Illa Couto, ademais, ten unha vantaxe, que ten vencellos familiares en Bos Aires. Eu, como facendo un pouco de boa historia, este tema tratei 30 anos, ademais por primeira vez, curiosamente, nun congreso tamén organizado polo Consello da Cultura Galega, é dicir, Tempus Fugit. Isto me pasara inadvertido. Ramiro Illa Couto era curmán dos irmãos Fernández Couto, dirixentes da Unión Estradense, autores teatrais en galego, na onda do galego chocalleiro e ao mesmo tempo agrarista, moi achegados ao agrarismo, sobre todo. Era moi amigo e despois sería consogro, e despois sería xenro de Fuco Lamas, Fuco Lamas Barreiro, cuxo fillo tamén sería galeguista. O seu colega Eliseo Pulpeiro, tamén viaxante de comercio, poría, digamos, o talento publicístico, que saberemos despois en que fructifica. E esas redes uníanse á actividade de Eduardo Blanco Amor, que era un intelectual inquedo que quería facer carreira literaria no Bos Aires dandy, cosmopolita, de comezos dos anos 20. A estrategia de Risco era moi clara. Eu creo que despois do fracaso da Casa de Galicia era crear un grupo de elites, poucos pero vos. Iso dillo ben claro a Blanco Amor. E iso fan os porteños cando crean aquí se ve no centro, a revista Terra da ING de Bos Aires, onde basicamente se expoñen os postulados de Vicente Risco e da Irmandade Nacionalista Galega á esfera pública porteña. Como na Habana, tamén tentan os galeguistas asociarse á movilización anticaciquil das sociedades de instrucción e tamén de capitalizala en prol do galeguismo. Teñen pouco éxito. Na sociedade de instrucción empezaran a argallar, digamos, federacións. Unha é a Federación Provincial da Coruña, 1919, despois, máis importante, e que ainda existe na actualidade, con altos e baixos, e a Federación de Sociedades Galegas, que se crean no 1921. Pero ambas as dúas están dominadas, sobre todo, por activistas vencellados ao agrarismo, en algúns casos, sobre todo a Federación de Sociedades Galegas, o socialismo. E non só vencellados ao socialismo, con fortes prexuizos contra todo o que signifique galego e galeguismo. É un grupo, ademais, o grupo promotor da ING, sobre todo cando chega a ditadura de Primo de Rivera, que se esfarela, que non se entende ben, eu non acabo de entender moi ben que pasa aí. Illa Couto fai algún comentario pexorativo contra Blanco Amor, dicir, o poeta do grupo, eran caracteres que non se entendían. No epistolario de Illa Couto, que hoxe coñecemos grazas a, que foi conservado boa parte polo seu irmão, non hai ninguna soa carta sobre Blanco Amor, non se fala de Blanco Amor, é como se non existise. En todo caso, o advento da ditadura de Primo de Rivera en España, no setembro de 23, acaba con Terra, pero tamén abre outras posibilidades, nomeadamente algúns periódicos galaico-porteños, como Correo de Galicia, sitúanse contra Primo de Rivera, outros, como Nova Galicia, a prol. Isto que quería dicir? Que unha boa parte, ao contrario do que acontece en Cuba, onde todas as sociedades de instrucción colaboran coa ditadura, máis ou menos, se creen aquilo de que Primo de Rivera quere acabar co mal goberno, quere acabar coa corrupción, quere rexenerar o Estado, e, por tanto, pois, mesmo as sociedades de instrucción o que queren, na súa maioría, é que lles garanta, ou que se lles garanta que as súas escolas van seguir funcionando, os porteños, as sociedades porteñas radicalízanse. De maneira que unha parte do grupo galeguista primixenio ábrese a novas incorporacións.
a líderes que xa non son recibidos, senón endóxenos, utilizando a clasificación de Huygens. Hai dous casos especialmente interesantes e un mesmo diría excepcionais. Un deles é o sadense Ramón Suárez Picallo, home que procede do sindicalismo argentino, que estivo en varias escisións pro-comunistas, e que despois sae bastante queimado das disputas internas do sindicalismo argentino, e que evolúe cara ao galeguismo, aínda non sabemos como. Bueno, teño a miña teoría, pero non a podo dicir en público. E de outra banda, un socialista, o escolante Antón Alonso Ríos, outro destes bachareles, que despois ali é plumilla, pero sobre todo é mestre, interesado na pedagogía, e tamén achéganse algúns sectores republicanos. De maneira que un sector do antigo grupo galeguista, o prezo de rebaixar os contidos galeguistas, funda unha revista que probablemente é das mellores revistas que se teñan feito, non só na emigración galega, senón na Galicia da anteguerra, e mesmo diría tamén de posguerra, que é a revista Céltiga, da que, por certo, se poden consultar moitos números na página web do Consello, que nace da conxunción de algúns sectores republicanos, do xenio de Illacouto, do talento organizativo de Pulpeiro, dos recursos e dos cartos dun abogado, Domingo Rial Seijo, que era un antigo dirixente da Casa de Galicia. E dende esa plataforma, un ano despois, acceden ao liderado da Federación de Sociedades Galegas un grupo de galeguistas, nomeadamente Suárez Picallo, Blanco Amor e Alonso Ríos. Claro, a Federación de Sociedades Galegas xa non, neste momento, non tiña un partner en Galicia. A Federación de Sociedades Galegas estaba moi vencellada a Confederación Regional de Agricultores Gallegos, a Basilio Álvarez, ata o ano 23, o colaboracionismo dunha boa parte dos agraristas galegos coa ditadura, de Primo de Rivera, os deixa absolutamente desorientados. Basilio Álvarez pasa a ser un grande traidor, comezan boa parte das sociedades a aliñarse co Partido Socialista Obrero Español, pero o PSOE tamén ten outro problema, colabora tácitamente coa ditadura. E penso que esa é a fiestra oportunidade que aproveitan os galeguistas para dicir os nosos non. Intentaran no principio, pois o calan, non? É dicir, os nosos non. Nós estamos aquí, somos unha nova forza. Dentro da Federación de Sociedades Galegas, digamos, estes líderes acceden a unha posición de influencia, aínda que sempre van ter un inimigo asañado nos sectores socialistas que non son fondamente, como digo, antigaleguistas, mesmo diríamos antigalegos. Hai unha cita dun deles onde di que era o que consideraba que era o galego, que era, digamos, toda a cultura galega. Para él era un mundo das tebras caciquís, cito textualmente. Son esas tradiciones que huelen a bruxas, a feitizos y supersticiones desarrolladas a la sombra de una religión corrompida. A cita segue, porque falaba de, bueno, pois o galego son os cans ladrando na aldea, de todo aquilo, o cura, eso non. Entrementres, parte da antiga ING de Bos Aires, con algunhas novas incorporacións, por exemplo, o empregado de banca Lino Pérez, o pintor Clemente López Pasarón, todos eles tamén bachareles na súa maioría, algún traballador por conta propia, o pintor Vicente Barros, pintor de brocha gorda, vamos, non de cadros. Fundaron a Sociedade de Arte Pondal, evoluíron cara a un independentismo máis ou menos retórico que eles chamaban integral, republicano e vagamente esquerdista. No 1926 publicaron un periódico, 4 números dun periódico, chamado A Fouce, rebatizáronse, inventaron unha palabra, arredistas, de arredar, en galego, tamén significa separar, e entre 1930 e 36 van volver publicar A Fouce. Claro, isto de arredismo tamén en parte ben porque o independentismo catalán en Bos Aires é un dos primeiros que se empezan a chamar a sí mesmo como separatistas. Separatistas, aquilo que despois era un insulto, para eles era motivo de orgullo. Entón os galegos copian, pero non nos vamos chamar separatistas que van en castelán e vamos chamar arredistas. Entre as dúas polas, entre os dous grupos, posibilista e arredista do galeguismo porteño, vai ter lugar unha competencia, pero tamén certa colaboración dentro da FSG, dentro da Federación de Sociedades Galegas,
cuxo control conseguen despois de que os sectores prosocialistas se esgazan no 1929. Produciron unha serie de congresos, de estrategias, de movimentos, cuxo detalle e aforro. Os socialistas, os prosocialistas que crean unha nova Federación de Sociedades Galegas, a da Rúa Mitre, esta estaba na Rúa Belgrano, lévanse máis sociedades, máis asociacións, pero menos socios. Os galeguistas fican con menos sociedades, pero con máis socios. Tiñan influencia en sociedades como Unión Estradense, Hijos de Silleda, a Unión Quiroguesa e sus distritos. Había outros galeguistas que iban pola súa conta, por exemplo, unha escisión da ABC de Corcubión, aí xoga un papel un antigo membro da ING, que Casto Insua. A partir, digamos, do liderado da Federación de Sociedades Galegas, os galeguistas tentan non só influir no seu órgano de prensa, el Despertar Gallego, senón, introducindo cada vez máis seccións en galego, senón que tamén levan a cabo a creación, ou tentan difundir un novo imaginario simbólico, insisten sobre todo nun tema que é Pardo de Cela, é dicir, que o Día de Galicia non sexa o 25 de xullo por ser clerical, senón que queren un símbolo laico, e por iso escollen o 17 de decembro, data da decapitación do marechal Pardo de Cela. Galeguizan as festas, eu recompilei datos, pero podolles dicir que entre 1926 e 29 un 16,7% das festas galegas de Bos Aires incluía o himno galego e un 27% obras teatrais en galego. Na Federación de Sociedades Galegas as porcentaxes eran case do 25% de sociedades que incluían o himno galego, case o 30% de sociedades que incluían obras teatrais en galego. Estes porcentaxes medraron a comezo dos anos 30. É dicir, había unha clara vontade de introducir un mundo de referencias, unha cultura política máis vencellada aos referentes galeguistas. Con limitacións, porque a valencia que se daba a moitos destes elementos non era a mesma e que alí. Por poñer un caso, Don Ramón Suárez Picallo palestrou no 1928 na Sociedade de Meaño sobre galeguismo, fixe un discurso acceso, etc., en galego. A seguir, conta o cronista da festa, un cadro típico da sociedade executou un cadro andaluz cantando pasadobres, e cito textualmente, ataviadas con os clásicos mantoncillos e prendido al pelo un clavel. Eso despois de ter pedido non sei cantas cousas de Galicia, etc. Os galeguistas tentaban facer política entre os inmigrantes da única maneira que pensaban que se podía facer, e que realmente era a única maneira en que se podía facer, que era conquistando o liderado das asociacións, tentando galeguizalas dende arriba. Así o resumía Blanco Amor a Vicente Risco, no 1929, cando día a Federación é máis nosa que nunca. Digo, don Vicente, non se impaciente. De momento, a Federación é nosa. Xa se fará galeguismo que teña que ser, pero de agora, nós temos que consolidar a nosa posición. E a mesma táctica, mellor que pior, seguían os arredistas, que tamén controlaban sociedades como Unión Quiroguesa, o boletín da Unión Quiroguesa, que vai sobre Quiroga, ten artigos de acceso galeguismo, firmados por un tal Antón Prieto. Tiñan presenza na Unión Provincial Ourensana e en outras sociedades. Isto quere dicir que logo todos os socios seguían estes postulados? Obviamente non, pero isto tamén se retrotrae o que comentaba esta mañá, que aos exilados facer política nas sociedades de migrantes implica ter que adaptarse aos moldes nos que se fai política nas asociacións de migrantes. Hai sempre unha tensión entre interclasismo, mensaxes, digamos, integradores e política e movilización política ou definición política. Os porteños eran neutrais no preito entre a Irmandade Nacionalista Galega e a Irmandade da Fala da Coruña, na propia Galicia, non entendían a escisión. De feito, algúns indicios indican que tentaron mediar para que se reconstituíse unhas organización unificada as Irmandades da Fala. No 1928, Blanco Amor intervén nunha xuntanza con este motivo en Santiago. Ao fracasar estes tentos, Suárez Picallo viaxa a Galicia no 1928-29, porque vai de delegado á Organización Internacional do Traballo, delegado argentino, Organización Internacional do Traballo en Xenebra, e de volta pois para en Sada, que era de onde era el, vais a Coruña, Gasallano, etc. En darse de conta, este se parece máis a nós, son republicanos, son
laicos. E, ademais, entre Blanco Amor e Vicente Risco, para o 29 e 30, hai un afastamento moi claro. Que, sobre todo, cando Risco escribe dende Berlín, onde vai en viaxe de estudos, como ustedes saben, para algúns, en 1930, despois a volta escribiría aquel ensayo Mitel Europa, lle pon unha carta a Blanco Amor que aquí en Berlín hai cousas moi interesantes, estas milicias do partido nazi son impresionantes, temos que aprender cousas deles. Iso despois apareceu como un entrefilete no periódico da Federación, que pasou a chamarse Galicia. Só podía vir de Blanco Amor. As cousas que aprendeu o Risco. Isto é o que explica que os posibilistas porteños, estes son os integrantes da Sociedade Nacionalista Pondal, ou parte deles, na banquete de despedida a Bieito Fernández, o presidente, que está no centro, en 1935, volveu a Galicia, con el todos os seus papéis, a colección completa da Fouce. Eu tiven a sorte de coñecelo cando era estudante, en terceiro de carreira, que me abriu a súa casa e todo o seu mundo. Sen el, seguramente non estaría aquí, quero dicir, non estaría falando destes temas, estaría falando de outros temas, non? Eso explica que os posibilistas porteños, que en parte xa coa Fundación de Céltiga, os estrategias en Bos Aires, indicaran o camiño, se apunten á Organización Republicana Autonomista Gallega, a ORGA, cando esta se funda, no 1929, dando certa prioridade ao republicanismo, porque os galeguistas, unha parte dos galeguistas das Irmandades, os galeguistas da Coruña, decidiron sumarse ao republicanismo, ás redes republicanas de Casares Quiroga e outros grupos, igual que os galeguistas de Montevideo. Pola contra, os arredistas seguiron o seu propio camiño, consolidaron un grupo non moi numeroso, identifiquei unhas 100 persoas como moito e uns 25 activos, que no 1930 deu o prelo quincenario a Fouce, a marxe da Federación de Sociedades Galegas, da que foran expulsos no 1928. A Fouce non tiña discurso, bueno, tiña un discurso, queremos independencia de Galicia, logo ás veces era independencia, pero era confederación, non se sabía moi ben, era Galiza sobre todo, era nacionalismo integral, en parte obedecían a miraxe irlandesa, fascinación por Irlanda, en parte tamén catalana. O grande ídolo de todos eles é Maciá, Francesc Maciá, quen estivera na Argentina en 1928 e puidera entrar no país grazas ás xestións dun abogado socialista e deputado, Alfredo Palacios, que tiña vencellos familiares con Ponteareas, estaba cada 3x4 na sociedade de Ponteareas, e, por tanto, tamén coa Federación. E interveu en algún mitin conxunto con Alonso Ríos e outros. Cando Alonso Ríos ven no 1931 e proclama o Estado galego dende aquí ao lado, está pensando en Maciá, é dicir, xa tiña unha certa fascinación por Maciá dende aquela. Hai que dicir que fora de Bos Aires, na Argentina, había pouca cousa. Había un grupiño en Rosario, alrededor de Xosé Ares Miramontes, outro, do que sabemos pouco en Resistencia, Chaco, que mesmo editaba unha folla chamada Lar Galicián, que está no arquivo da Academia, e activistas aillados. En Chile, un grupo do que apenas nos chegou o nome, e que parece ser que eran independentistas e todo, chamados os Enxebres de Antofagasta. Igual era un grupo de gaitas. Do grupo de Montevideo, bastante vencellado a dinámica porteña, pois xa nos falará a profesora Cajiao. En todo caso, no 1931, froito da converxencia entre republicanismo, galeguismo, agrarismo e certa orientación esquerdizante, a colectividade galega de Bos Aires experimentou unha ampla movilización en prol da república, unha república que querían que fose federal, sobre todo os galeguistas. Non tiña moi claro que tipo de república federal. Isto non nos imos agora a poñer estupendos, pero sí que é certo que eles máis ou menos o modelo era o que consigan os catalanistas, querémolo nos. No abril de 1931, mesmo, están totalmente fascinados, cativados pola miraxe masianista, é dicir, igual que Maciá proclamou en Barcelona o Estado catalán dentro da República Federal Española, que aínda non se proclamara, pois eles querían algo semellante para Galicia. Xa entón, hai que dicir que, en certo xeito, Bos Aires era visto dende Galicia como a Galicia ideal, aínda que non se utilizase este termo. Isto fose acuñado por Castelao cando chegou a Bos Aires no 1940.
Ademais, Bos Aires inflúe en Galicia. No maio de 1931, xorde a idea, neste caso de Montevideo, de enviar ao país unha delegación conxunta da Federación de Sociedades Galegas e o Centro Galego de Montevideo. Tería que participar na política galega a carón da orga, pero co obxectivo de conseguir un estatus federal para Galicia, cando menos o seu autogoberno, e influir para que se crease un partido galeguista unificado. Bueno, aí partiron Ramón Suárez Picallo, Antón Alonso Ríos, un comerciante que, ademais, fora vogal do Centro Galego, Pedro Campos Couceiro, o primeiro que falou en galego, parece ser, nas xuntas directivas do Centro Galego. Non sei se é o último, pero en todo caso o primeiro. E un plumilla do Centro Galego Montevideo, Xulio Sigüenza, que previamente pasara por Cuba, é dicir, se fixera galeguista en Cuba. Como é sabido, bueno, máis ou menos sabido, os dous primeiros farían política no galeguismo e no agrarismo durante a Segunda República, serían deputados, volverían ao Río da Prata anos despois como exilados. Pedro Campos Couceiro, que consideraba que a política non era o seu, retornou a Bos Aires. Xulio Sigüenza ficou en Vigo, adicouse outras cousas. No 1936, dende xullo de 1936, cambiou de bando. É dicir, pasou a aliñarse cos rebeldes. En todo caso, hai que dicir que a delegación galeguista tivo moitos titulares. A delegación de Bos Aires adquiriu un protagonismo moi grande na esfera pública galega, incluíuselles nas listas da Orga, por exemplo, despois do Partido Galeguista. Había tamén unha delegación que enviara a Federación de Sociedades Galegas da Rúa Mitre, dicir, os socialistas, que pasou absolutamente desapercibido. É dicir, a batalla da imaxe, como diríamos hoxe, gañaron claramente os galeguistas. E os galeguistas seguiron a ter o control da Federación de Sociedades Galegas até 1937. Bueno, este Suárez Picallo falando en Santiago de Compostela en 1933. Ben, para concluir, tratouse dun movimento de elites, certamente. Os galeguistas porteños non eran moitos, eran algunhas deceas. Eran, sobre todo, pequenos comerciantes, había algúns adiñeirados, na súa maioría eran bachareles, eran plumillas e inmigrantes de certa formación. A carta que xogaron foi influir no liderado das asociacións microterritoriais en a FSG. Nos anos 30 mesmo atreveríanse co Centro Galego. Eso foi un proceso que, na miña opinión, cortou a guerra. En este senso, hai que dicir que o galeguismo en Bos Aires conseguira algo que as Irmandades da Fala non conseguiran na propia Galicia, que era a comunión co agrarismo antes próximo ás posicións redencionistas. É dicir, os galeguistas na propia Galicia, antes de 1923 e ainda despois, sempre soñaron con atraer as masas do agrarismo cara ao seu lado, e nunca o conseguiron. Aínda que só fose a través do liderado das asociacións, os galeguistas de Bos Aires sí que conseguiron en parte ese obxectivo. Entón, no espello porteño, os galeguistas de Aquenmar, os galeguistas de Galicia, crían ver un camiño. E os arredistas, pola súa banda, servían de espello de purismo. E, no fondo, todos arelaban conseguir o mesmo, é dicir, conseguir base social entre os membros das sociedades de instrucción. Como escribía Vicente Risco na sección que ás veces mantiña no Xornal Nacionalista Vasco Euskadi, en 1931, un artigo que se chama Los galleguistas de América. E dicía, ben, os galeguistas de América son axitadores, son políticos máis profesionais que nós, saben moito máis das artes da axitación, non son ideólogos. E, conclúe a Risco, son necesarios siempre que non só de ellos dependa la Galicia de mañana. Porque, en parte, eu creo que aí vía neses galeguistas porteños demasiada modernidade, demasiada política de masas o estilo argentino que trasplantara a Galicia a alguén como él, que era conservador, e provocaba certo refugo. E aí emerxían os presuizos clásicos que tiñan os galeguistas conservadores probablemente contra os americanos, contra os retornados de América. Ningún deles era teórico, nin sequera os máis intelectuais, como Blanco Amor, nin os máis experimentados políticamente, ou os plumillas inquedos. Lino Pérez, que a mediados dos anos 20 ten certa atracción polo fascismo, que logo se corrixe rapidamente.
Vicente Barros, Sebastián Guerrero, Prieto Marcos, etc. Moitas veces o que facían era reproducir de maneira ecléctica os postulados galeguistas que recibían de Europa. Pero o seu xenio era outro, o seu xenio era arenga. Bos Aires, por tanto, foi un centro motor do galeguismo metropolitano dende mediados dos anos 20. Cuba, sen embargo, desapareceu, prácticamente desapareceu nos anos 30. Isto ten a ver coa propia relevancia, digamos, da colonia galega de Cuba coas crises cubanas do azúcar, sen dúbida. Non? Pero tamén tiña a ver, do meu ponto de vista, despois o podemos debater, polo feito de que os galeguistas cubanos non tiveron a fiestra de oportunidade, a oportunidade que se lles abriu os galeguistas porteños. É dicir, o Comité Representativo de las Sociedades de Instrucción da Habana, máis vello que FSG, era moito máis acomodaticio e apolítico do que era FSG. E o centro galego, digamos, tiña un control casi absoluto, digamos, o que era a circulación de élites dentro da colectividade galega da Habana. E tamén no caso de Cuba hai unha certa falla de renovación, de modernidade da inteligencia galeguista. É dicir, os maiores talentos, hai unha pegada cubana, mañá falará Emilio Insua deste tema, non? Hai unha pegada cubana ás Irmandades da Fala moi evidente, Armada Teijeiro, sobre todo Villar Ponte, pasaron por Cuba, pero nos anos 20 xa apenas hai líderes ou intelectuais galeguistas de certo relevo en Cuba. Está Fuco Gómez, do que despois se falará, fundador do Comité Revolucionario Arredista Galego, pero que era que inventou unha normativa propia do galego, que realmente o integraban o comité el e tres amigos. É certo que, no caso galego, eran elites galeguistas que operaron sobre sectores movilizados e visíveis da colectividade non necesariamente mayoritarios. Así o suxiren o fracaso de algunhas grandes colectas. Houve procesos ambiciosos, a suscripción para o libro escolar galego, suscripción para adquirir a casa natal de Rosalía, meados anos 20, non acadaron os froitos agardados. Só a suscripción pro residencia de estudantes, grazas a iso temos os 3 colexios maiores da USC no campus, en a suscripción que comezou en Bos Aires, dinamizada por sectores galeguistas. Iniciativas máis concretas, máis circunscritas, sí que tiveron certo éxito. Por exemplo, o Seminario de Estudos Galegos foi apoiado en boa parte con cartos recadados en Bos Aires, a partir da chamada Institución Cultural Gallega. Con todo, en comparanza coa propia Galiza, sí que é verdade que algúns indicadores podían ser máis optimistas. Vou citar na máis un. No ano 1932, ao longo de todo 1932, o semanario Correo de Galicia abriu as súas páxinas a unha sorte de inquérito sobre a autonomía de Galicia e sobre o papel do galego na Galicia autónoma. Responderon 410 persoas. Das que un 20,48% declarábanse autonomistas, un 23,65% federalistas e un 12,4% independentistas. Ian con nome e ás veces con foto, é dicir, un retratábase. Só 27,6% delas declarábanse a prol da oficialidade ou exclusividade do galego, é dicir, cooficialidade ou exclusividade do galego na Galiza autónoma. É dicir, boa parte consideraban ben. Mesmo había independentistas que dicían sí, pero sen galego. Naturalmente son resultados modestos, é un inquérito que non ten ninguna garantía de representatividade, non está feito por profesionais, por sociólogos, etc. Agora, podemos plantexármonos unha pregunta contrafactual, é dicir, como terían sido eses resultados na propia Galicia en 1932. Pois probablemente terían sido bastante máis desalentadores para os galeguistas. Ben, con isto acabo. Moitas grazas. Ben, e agora ten a palabra o doutor Alfonso Iglesias.
Bueno, moitas gracias. En primeiro lugar, quería agradecer a Ramón Villares e a Xosé Manuel Núñez Seixas por terme invitado a estas xornadas. E, bueno, eu vou a volver un pouco cara atrás no tempo para facer un recorrido cronolóxicamente bastante similar, pero que empeza con máis forza un pouco antes e acaba con menos forza ao final. Os tempos de Cuba e os tempos de Argentina son diferentes porque o pulo maior de Cuba vai a ser a finais do 19, principios do 20, mentres que cara a década de finais do 1920, 1930, o pulo casi todo está en Buenos Aires. Entón, os tempos nese sentido son bastante diferentes. Está claro que a illa de Cuba, dentro de América, foi o primeiro grande receptor de emigración galega. E foi no ata o punto de que, sobre todo, a súa capital, que é a que vai concentrar a inmensa maioría desta emigración, na Habana se configura dende, sobre todo, finais do século XIX, unha comunidade galega ben diferenciada, que vai a ter multitude de centros, de asociacións, e que vai a ter un papel verdadeiramente relevante para a cultura galega e tamén para a propia afirmación identitaria dos galegos. O que se fai neste sentido en Cuba, en algúns momentos é máis do que se está case facendo na propia Galicia e vai a ser fundamental para o avance do regionalismo e a aparición do nacionalismo a comezos do século XX. Respecto das Irmandades da Fala, que é un pouco o que centra estas xornadas e o que máis nos interesa, o vencello con Cuba é moi evidente e moi salientable nos dous sentidos, tanto do que se aporta de Cuba cara alá como que as Irmandades obteñen dende Cuba. Por unha banda, a comunidade galega da Habana, sobre todo, porque é tan pouco peso o que hai no resto de Cuba que casi ás veces é sinónimo. Falar da comunidade galega da Habana é casi falar da comunidade galega en Cuba, porque o que hai fora son os núcleos pequenos e verdadeiramente ten moi pouca importancia proporcional. Aporta, sobre todo, ideas, ese avance da cultura que se produce na illa de Cuba, esas ideas que son desenvoltas, serían moi ben aproveitadas polas Irmandades e por algúns dos membros que xa estiveran na illa e que van servir moito para esa formulación inicial das Irmandades que se fai en Galicia. E, pola outra banda, no efecto contrario, na propia illa se recibe tamén con moito interese a información do que está a acontecer en Galicia coas Irmandades e, chegan ao final como unha organización, non chega a facerse en principio unha Irmandade da Fala seguindo o mesmo termo que se emprega en Galicia, pero si se crea a Xuntanza Nacionalista Galega de La Habana que a pesar de non levar no nome o termo Irmandade, funcionou de xeito moi semellante ás Irmandades que estaban aparecendo en Galicia e realmente pode ser considerada como unha máis das Irmandades e, de feito, nun momento dado cambiará o nome e se convertirá na Irmandade Nacionalista da Habana. A principios do século XX está claro que Cuba é un gran centro cultural galego. Mesmo se pode decir que é o grande centro cultural galego, mais moita dos principais persoeiros da cultura galega da época pasan pola illa e a importancia que vai ter a nivel cultural para Galicia é enorme. Vai a ser realmente activa a cultura galega na cidade cubana. Van a ser, sobre todo, os centros galegos os que actúan como un pouco como catalizadores do que é un proceso de asociacionismo étnico para o que xa están. Estes centros fan como de bases organizativas para este asociacionismo que vai vertebrándose cada vez máis e que vai facer que os galegos sexan unha comunidade cunha entidade propia dentro da illa. E, ademais, serven para artellar unha colectividade que non para de medrar, porque cada vez van chegando máis individuos e canto maior e mellor estructurada
están as redes na propia illa, máis facilidade hai para que cheguen novos galegos, os propios que emigran pois atraen a outros familiares porque as cousas funcionan ben, o papel destes centros, sobre todo do Centro Galego de La Habana, do que agora falaremos, ao final favorecen o efecto chamada e favorecen que a comunidade galega este nunhas mellores condicións en todos os sentidos. Como comentaba antes o profesor Núñez Seixas, o Centro Gallego de La Habana, que se funda en 1879, Waldo Álvarez Insúa é o seu principal impulsor, vai a ser o que ao final capitalice casi todo o movimento que hai neste sentido. Hai moitos outros centros, moitas outras asociacións, pero o peso que vai ter durante todo este período o Centro Gallego de La Habana é verdadeiramente enorme, e é con moita diferencia o máis importante. Dende a súa fundación vai ter sobre todo 3 obxectivos principais. O primeiro é a formación dos inmigrantes. Eses galegos que chegan, que moitas veces son analfabetos, non teñen unha formación mínima para desempeñar certos traballos, o Centro Gallego é o que lles ofrece esa formación, os prepara para un mercado de traballo que é urbano. Ao final é unha cidade, evidentemente hai moito traballo de escasa cualificación, pero a posibilidade de formalos un pouco permite que ao final acaben accedendo a traballos que na situación de total analfabetismo da que chegan de Galicia non estarían preparados para desenvolver. Entón, nese sentido, que vai facer o Centro Gallego é fundamental. Por outro lado, protexer a estes galegos que se convirten en traballadores. Vai a funcionar para casi como un sindicato para protexer os intereses dos traballadores galegos e tamén para asegurarse de que estes fluxos de migrantes, que ás veces preocupan porque se fan promesas para traer emigrantes que logo non se cumplen, o Centro Gallego vai estar sempre tentando controlar que a situación dos traballadores que veñen da Galicia sexa o mellor posible. E o terceiro é o de fomentar a cultura galega. Nunha etapa, finais do XIX, que é a etapa do rexurdimento, que a cultura galega está vivindo un momento de certo pulo e de certo crecemento, o Centro Gallego de La Habana faise partícipe dese medrar da cultura galega e vai tentar fomentalo e difundilo o máis posible. Respecto deste último obxectivo, vai haber ensinanzas de diverso tipo, créase unha biblioteca que vai a ter unha notable actividade, seccións de filarmonía e declamación, colabóranse con grupos que xa existían con anterioridade, como é o Cuerpo de Baile Galego ou a famosa coral Aires da Miña Terra. O Centro Gallego, ao final, se convirte casi no centro de todos estes outros grupos que, ao final, é o que os acaba poñendo de acordo, centralizando os esforzos dunha comunidade que estaba máis dispersa e, gracias a este Centro Galego, se centraliza. Vai estar todo moito máis ligado e funcionando máis como un todo. Por eso, aínda que haxa moitos centros e moitas asociacións, o peso do Centro Gallego de La Habana sempre vai a ser preponderante. Ademais, a influencia se tenta que non só sexa na propia Habana e no resto da illa de Cuba, tamén en España. O propio Centro Galego tenta presionar en varios momentos os diferentes gobernos españois para defender os intereses galegos, tanto dos galegos que están na Habana como do resto dos galegos. Entón, temas de reformas agrarias e todo este tipo de cousas, o Centro Galego envía habitualmente misivas pedindo que se revisen as políticas que se están seguindo, que se defendan os intereses de Galicia e, funciona tamén como unha forza dende fora para axudar os galegos respecto do goberno do que dependen, que a partir dun momento dado non é o mesmo do que dependen eles, porque, claro, recordemos que cando comeza este proceso, Cuba é parte do Estado español. Sin embargo, cando entramos no século XX xa non é
parte do Estado español. Entón, eso tamén vai a darlles unha certa liberdade para que poidan ser moito máis críticos do que serían con anterioridade. Xa non están sometidos a unha censura que no século XIX podía ser complicada, a comezos do século XX xa teñen moita liberdade para criticar as políticas españolas. A nivel político, vai a seguir claramente o regionalismo. O Centro Gallego de La Habana vai a defender os intereses regionalistas, vai a publicar obras de autores regionalistas e vai a promover diversas iniciativas do que era ese galeguismo incipiente desa etapa. Vai ter tamén unha serie de publicacións a comunidade galega da Habana, unha serie de publicacións destacadas, especialmente os xornais Eco de Galicia e La Tierra Gallega van a ser os preponderantes, van a durar moitos anos, o cal era un mérito grande porque, vendo esta época, a maior parte de xornais teñen unha vida moi curta e son moi excepcionais os xornais que poden seguirse publicando durante varias décadas. Calquera xornal que se publique máis dunha década pode considerarse exitoso porque realmente o ritmo co que aparecían e desaparecían cabeceiras era enorme. E por esta comunidade, en parte por eso ten esta importancia cultural tan grande, van a pasar algunhas figuras importantísimas da cultura galega da época, como poden ser Ramón de la Sagra, Curros Enríquez, Castro Chané, Nanda Allariz, ou o propio Baldo Álvarez Insúa, que fundara que tivera tanta importancia na fundación do Centro Gallego de La Habana, pasaran pola illa. Tal é esta presencia de xente da cultura galega que está na illa que Curros Enríquez vai a escribir un poema bastante simpático na revista Galicia en 1887 no que di: "Quen dixo que Galicia non ten arte, pouco coñece noso chao paterno. Ten arte ten, o que non ten é artistas, porque os escupe para chaos alleos." Claro, é unha referencia clara de que a vida cultural de La Habana era máis próspera e era un entorno máis favorable para a xente que se adicaba á cultura que a propia Galicia. Entón, iso vai a facer que Galicia exporte talento cultural cara á emigración, igual que exporta man de obra. Entón, do mesmo modo que están indo xente do rural para traballar en traballos non cualificados, a xente da cultura remata traballando moitos destes escribindo para xornais e facendo diversos tipos de traballos que na Habana eran moito máis prósperos do que eran en Galicia. Outra demostración deste pulo cultural e desta importancia da cultura galega en La Habana é que algo tan simbólico e tan trascendental como o hino galego se vai a estrenar no Gran Teatro de La Habana. A primeira vez que se interpreta o hino galego, que é unha composición de Pascual Veiga sobre un poema xa existente de Eduardo Pondal, se vai a interpretar por primeira vez na emigración, non en Galicia. Entón, eu creo que é algo moi simbólico do que realmente estaba a acontecer na illa coa cultura galega. En palabras de Xosé Luís Axeitos, a primeira bandeira que levanta a Galicia emigrante non é a da franxa azul, é a do idioma. Isto é moi importante para o que imos a falar tamén das Irmandades da Fala, porque precisamente a Fala vai a ser o primeiro grande punto de unión dos galegos na emigración. Cando non hai unha conciencia nacional todavía, o que realmente fornece a identidade é o idioma, é a fala. Vai a ser o principal integrador deses galegos que están alonxados da súa terra e que se dan conta de que cando se reúnen, onde sexa, nos parques públicos, nos almacéns, nos sitios de sociabilidade, son diferenciados do resto polo idioma do que falan. É o que os distingue dos demais e é o que os fai ser un grupo propio e que non ten... só teñen que escoitarse uns a outros para saber cal é a súa orixe. Entón, unha comunidade que non tiña símbolos externos para identificarse, porque non o sabía todavía como tal, a fala vai a ser o verdadeiro símbolo de identificación dos galegos e a verdadeira clave da identidade.
En relación con isto, pois, esta emigración galega a Cuba, que cada vez é máis numerosa, se identifica moito co que deixou atrás. Claro, esas cousas que cando un está no seu entorno non as valora e cando se alonxa del é cando as lembra, cando as recorda e cando verdadeiramente lles dá valor. Esa morriña galega de lembrar o que se perdeu e cando realmente fai que a comunidade que está fora valore máis cousas que na propia Galicia se valoran menos. E unha delas precisamente é o idioma e o pulo que vai a ter a lingua galega na Habana dentro de ser unha cidade na que son uns poucos proporcionalmente a falan, vai a ser sorprendente, pero precisamente por ser un factor diferencial, é o que vai a facer que teña tanta importancia na identidade. E entón, por isto, a Habana vai a ser tan importante para este galeguismo, polo entusiasmo que hai, polos medios organizativos e porque vai haber unha relación moi grande entre ese discurso que cada vez se achega máis a ser un discurso nacionalista, aínda que non aparecerá como tal ata 1916, ese discurso que se elabora máis en Galicia vai a chegar moi rápido á emigración e vai a chegar moi rápido a Habana e vai ser unha conexión constante e precisamente algúns dos autores que formulan, como o propio Antón Vilar Ponte, que formulan no inicio o nacionalismo galego, nalgúns momentos está en Cuba e noutros momentos está en Galicia. E son moitos como el os que están constantemente movéndose entre estes dous territorios. Neste novo discurso galeguista hai unha intención, da que xa falaba antes o profesor Núñez Seixas, que era a de dar prestixio ao feito de dar galego. Unha cousa que vemos constantemente nos xornais é que o que se tenta é combater eses estereotipos negativos, esa consideración pexorativa do galego, buscando, que esa identidade teña un prestixio, teña que ser galego sexa precisamente algo do que estar orgulloso. E iso se fai, a través destas ideas e tentando contrapoñer estes estereotipos negativos, cunha historia de Galicia, por exemplo, que é algo que se lle dá moito pulo nesta época, o propio mito de Colón, que efectivamente na prensa cubana tamén aparece moito, igual que na de Bos Aires, en El Eco de Galicia, hai un momento no que cada 3 números hai un artigo sobre a galeguidade de Colón. Búscanse, a través da historia, referentes para prestixiar o pobo galego e para darlle unha imaxe distinta da que, ao mellor, moitos dos estereotipos contemplaban na emigración. É moi importante a figura de Antón Vilar Ponte, evidentemente, para a creación do nacionalismo galego e das propias irmandades da fala. Antón Vilar Ponte marchara a Cuba en 1908. Entón, desde ese momento se convirte nunha das principais figuras da cultura galega e dos idearios galegos na Habana. Vai a dirixir ali un seminario primeiro en Camagüey, unha pequena cidade, e logo en La Habana, onde participa, ademais, no Diario Español, na revista Alma Gallega, vai intervir en moitas conferencias, vai tentar que líderes galeguistas coñecidos vayan a La Habana. De feito, a visita de Basilio Álvarez, que se comentaba antes, Antón Vilar Ponte ten moito que ver, é o que fai as xestións para que Basilio Álvarez teña unha viaxe cómoda a La Habana. Ramón Cabanillas tamén vai estar en La Habana un pouco en contacto con Antón Vilar Ponte e vai a voltar a Galicia en 1910. Realmente é moito que fai en poucos anos e a partir de 1910 vai a ser en Galicia un dos principais impulsores da Real Academia Gallega, que xa estaba fundada de antes, pero que con el vai a recibir moito pulo, e a partir de 1916 comeza a campaña para poñer en marcha as Irmandades da Fala, que, como sabemos, chegou a bo porto, porque senón estas xornadas non terían ningún sentido. Para darse unha idea do volume,
do que era a comunidade galega na illa. En 1915 había alrededor de 11.500 galegos en Cuba. Isto sin contar pois, os que xa tiñan familia ali ou os que eran fillos de galegos pois, de segunda xeración. Dun total de alrededor de 26.500 españois, o que quere decir que case a metade dos españois que estaban en Cuba eran galegos. O que pasa é que, claro, destes varios miles, moi poucos van estar afiliados a estas asociacións e organizacións galegas. O que si moitos reciben a influencia. Aínda que non se afilien, prácticamente esta importancia participan nos actos culturais, participan nas obras de teatro. Vemos que sempre hai moi poucas cifras de afiliados ás organizacións. Son organizacións que, claro, cando un ve as cifras di, pero isto tiña unha trascendencia mínima. Pero, bueno, non hai que pensar que importaban só polos afiliados. Toda a actividade cultural que facían, as publicacións que facían chegaban a máis xente que só os afiliados, en fin, todo o movimento que facían sí que tiña unha influencia bastante grande nesta comunidade. Pero, bueno, tamén hai que pensar que moitos destes milleiros de galegos serían máis indiferentes a todo este movimento e acabarían pois asimilándose pois a propia poboación cubana e non manterían tanto esta identidade galega. Sempre hai que pensar que non era nin blanco nin negro, había varios niveis e, pois eso, non podemos pensar que todos os galegos que estaban na illa estaban seguindo o centro gallego de La Habana e preocupado pola cultura e polos intereses de Galicia. Para moitos non tería ningunha importancia. Ao final, había nestes anos máis de 100 asociacións galegas en toda a illa de Cuba e case un 100 delas estaban na propia Habana, que nos dá unha idea máis da importancia que tiña esta cidade e era prácticamente unha das principais no dinamismo da cultura galega, como xa comentamos. Falando xa do que é a influencia cubana nos prolegómenos das irmandades, o que vai a ser fundamental, temos de novo que volver a insistir no idioma, porque o idioma vai a ser o que reciba máis pulo a través, sobre todo, da Academia Galega. A Academia Galega, que se funda en 1906 en Galicia, aínda que se funda en Galicia, o xérmolo verdadeiramente está na Habana. Por que está na Habana? Porque se crea en 1905 a Asociación Iniciadora e Protectora da Academia Galega. O sea que non se quere fundar, evidentemente, a Academia Galega na Habana, que tería sido un sinsentido, pero que se fai na Habana é crear unha asociación que favoreza a creación da Academia Galega en Galicia. Entón, isto vai a conseguirse, a iniciativa parte sobre todo de Fontenla Leal e de Curros Enríquez e ten o obxectivo principal de promover o idioma galego e de favorecer a súa supervivencia. Se pensa que, se non se fai algo por protexelo, o galego pode acabar desaparecendo e entón se pensa que é fundamental crear un diccionario, unha gramática e que a lingua se empregue, como xa se está comezando a empregar cada vez máis na literatura, que avance todavía máis. Prácticamente a finais do XIX se ve o galego como unha lingua só para a poesía. E o que se predica desde estes sectores é que o galego ten que servir para moito máis. Pode servir para escribir literatura tamén en prosa e mesmo para traballos científicos. E isto, que logo recibirá moito máis pulo xa nos anos 20, co Seminario de Estudos Galegos e todas estas experiencias, aquí neste momento xa se plantexa como unha necesidade. Non se vai a conseguir tan rápido, pero sí que a idea está claramente no que se promove. Tamén se queren recoller cantos populares, monumentos, en fin, facer unha recollida de cultura galega e de protexer tanto a lingua como a cultura. E desta academia que aparece en 1906, durante bastantes anos, vai aportar máis económicamente, se vai aportar máis cartos desde La Habana que desde calquera outro sitio. De feito, 350 pesetas anuais que aportaba a iniciadora foron as que permitiron que a Academia Galega alugara un piso na Coruña ata 1919. O sea, son 13 anos nos que
dende Cuba se está pagando o aluguer que permite que a Academia Galega teña un local. A partir deste ano 19, o Concello da Coruña lles concede un espazo no Pazo Municipal de María Pita e cambia a situación. É moi curioso comprobar que comentaba antes o profesor Núñez Seixas que hai un momento no que o peso pasa dende A Habana cara a Bos Aires, pero que é absolutamente inmediato. Coido que a partir de 1918, nun ano, tiña o 94% do diñeiro que se poñía para a Academia Galega viña de La Habana, o ano seguinte é un 60 e algo e o ano seguinte é un 30 e algo. E xa Bos Aires pon a maior parte dos cartos, o cual é unha demostración de que ese adiantamento que fai Bos Aires a Cuba, a Habana, en importancia, pois eso, se produce a finais da década de 1910 e é verdadeiramente vertixinoso. Dende Cuba tamén se vai a subvencionar unha experiencia tan importante como é o dicionario da Academia, este dicionario que do que Cuba sempre se van a sentir moi orgullosos e cada vez que se recibe un fascículo, pois aparece na prensa galega de La Habana, pois se sinala que levantou o entusiasmo xeral, se envían cartas á Academia agradecendo que lle enviaran o número e, bueno, en xeral o que hai pois é claramente unha idea de satisfacción de ver pois que o que se está financiando desde La Habana ten verdadeiramente unha repercusión en Galicia e as cousas pois se dan feitos. Nunha carta da iniciadora en 1916 se reclama que as comunicacións entre eles, ese correo constante que tiñan, se faga exclusivamente en galego. Isto vai a ser moi importante porque tamén, claro, hai que pensar que a Academia Galega funcionaba en castelán para moitas cousas. E vai a ser, sobre todo, dende A Habana, dende onde se insista que hai que priorizar totalmente o uso do galego, e que hai que tentar evitar na medida do posible usar o castelán, que debe quedar só para as comunicacións coas entidades oficiais ou coas que non estén integradas por galegos, pero que sempre que sexa comunicación con grupos de galegos, que esta comunicación se faga en galego. E isto, bueno, tamén mostra o protagonismo que ten La Habana, que é capaz de fijar casi unha folla de ruta, unha guía a seguir para o que se fai en Galicia. E esta carta tamén é dun grande interese porque nela se proxecta o apoio á Irmandade da Fala da Coruña, mesmo antes de que esta se constitúa. A Irmandade da Fala da Coruña aparece en 1916, pero esta carta é de antes, e nela se di: acordouse ofrecerlle o noso apoio e concurso e prestarnos a representalo nesta illa a Liga de Amigos do Idioma, a cuyo cumprimento mandamoslle hoxe a nosa adhesión e pedíndolle o reglamento e instruccións. Tamén se sinalaba, gustou moito o pliego do dicionario número 6 e como todos o que quixeran era telo pronto enteiro, estou desexando chegue ese número para deleitarse co el. Cada vez que chega un número novo ou que lle mandan un pliego, unha das partes, pois están sempre o interese polo diccionario sempre aparece pois eso, tanto na correspondencia como nos xornais como algo moi importante. E logo, pois, esta asociación iniciadora e protectora da Academia Galega vai a ser moi importante para figuras da élite intelectual galeguista en Cuba, como foron Ramón Cabanillas, Mercedes Vieito Bouza, Roberto Blanco Torres, Ramón Morcote ou o propio Antón Vilar Ponte, que se formaron en boa medida no seo desta asociación iniciadora e protectora que tivo moita importancia nesta etapa na que está facendo casi como o xérmolo das irmandades, pois está aparecendo aquí. No momento que se crean as irmandades, o que vamos a ver é como se reciben en Cuba e como hai unha atención para tentar poñer en marcha tamén unha irmandade na propia illa. En marzo de 1916, cando Antón Vilar Ponte, que precisamente estivera en Cuba pouco tempo antes, publicou Nacionalismo Gallego, nuestra afirmación regional, unha obra que vai a ser
fundamental en todo este proceso da aparición do nacionalismo, e o 18 de maio de 1916 é cando se crea a Irmandade da Coruña, a que siguen o 28 a de Santiago, 1 de xuño a de Monforte, moi rápido, pois eso, comezan a aparecer as diversas irmandades. O propio voceiro que crean as Irmandades da Fala en Galicia, a nosa terra, aparece como Idearium da Irmandade da Fala en Galicia e nas colonias gallegas de América e Portugal. Unha clara demostración tamén de que xa a propia Irmandade da Fala ten moi presente as colonias de alén de mar, e ten moi presente, sobre todo, a Bos Aires e a Habana, e hai unha preocupación, no propio primeiro número do xornal que se escribe, non se esquecen de citalas. E tamén as de Portugal, das que mañá se falarán, tamén son tidas en conta. Evidentemente non vou entrar en detalle aquí do que son as irmandades, son a primeira organización que afirma que Galicia é unha nación de seu e van a ser fundamentais para a construcción social da nación galega, tanto en clave democrática como socialmente progresista, pero, aínda que na teoría o que busquen é sobre todo eso, na práctica co que mellor funcionan é co idioma. Non son as Irmandades da Fala por casualidade. O da Fala vai a ser un dos eixos fundamentais da súa actuación e vai a ser co que sexan máis exitosos. Realmente, aquí sí que se dá un monolingüismo galego, algo que non acontecera nin co regionalismo nin co provincialismo, e por fin imos ver que todo o que publican se fai en galego. Esta queixa que tiña a Asociación Protectora da Academia de que se falaran entre eles e enviaran as cartas en castelán, isto vai un pouco a rematar. Por fin, todas as comunicacións que fan as irmandades entre sí van a ir todas en galego e neste sentido se avanza moito. O que non se vai a conseguir é a normalización social do galego ou o seu emprego no ensino, que eran obxectivos que había, pero que eran moito máis ambiciosos e verdadeiramente moito máis difíciles de conseguir. Isto vai a ter moita repercusión en Cuba. Os xornais cubanos, tanto El Eco como Galicia, como outros xornais, van a estar recollendo constantemente novas das actuacións que fan as irmandades en Galicia. A atención é moi alta e continuamente se recollen informacións. O José Vázquez Grela, que logo sería un famoso profesor, nun artigo en El Eco de Galicia publicado en agosto de 1917, falaba dun chamamento que se fixera aos galegos de Cuba para que non deixaran de empregar o seu idioma regional, como parte desta estrategia das irmandades. Neste texto dicía Vázquez Grela: el idioma es la raíz de la personalidad social y jurídica de los pueblos, y los gallegos, que aspiramos a descentralizar nuestra región hasta gobernarnos autonómicamente, tenemos que hacer porque nuestro verbo de libertad penetre en todos los pechos gallegos, haciéndoles ver que tenemos un dulce idioma, unos pasajes naturales y unos caudalosos ríos que solo son nuestros, y una literatura propia que brilla como la luz en las corrientes artísticas del universo. O texto está en castelán porque está publicado en Eco de Galicia, que, aínda que ás veces tiña artigos en galego, sí que era un xornal que se publicaba maioritariamente en castelán. Pero este chamamento xa ven conectado coas ideas das irmandades e tamén falaba José Vázquez Grela de facer unha delegación das irmandades na Habana, que vai a ser algo do que se fale cada vez máis e do que se intente avanzar o antes posible. En xullo de 1918 se lanza o manifesto As Irmandades da Fala aos galegos residentes nas Américas, xa é directamente casi unha petición dende as irmandades para que os galegos residentes nas Américas creen as súas propias irmandades. Hasta se explica en que seccións deberían organizarse, cultura e fala, economía e estudios sociais, agraria e política, e dende Habana se va a ter en conta este manifesto e o que nun momento dado se fai, sigue o mismo tipo de organización que se solicitaba dende as irmandades en Galicia.
Eco de Galicia, por exemplo, fala constantemente dos amigos da fala, ás veces se refire, en vez de falar das irmandades, fala dos amigos da fala, pero recolle continuamente pois actividades e relacións cruzadas. Por exemplo, lle dan moito, recollen con moito interés o xantar co que se agasallou o representante do Centro Gallego de La Habana, que estuvo pois en xullo do 18, visita a Coruña e é pois moi homenaxeado pola irmandade desta cidade e verdadeiramente pois se vai aparecer varios días no periódico se fala deste tema. E en xeral pois vai haber moito sobre iniciativas, actos, publicacións, non só en el Eco, no resto da prensa galega emigrante na Habana, menos no resto de Cuba, se fala desto. Finalmente, a irmandade vai a chegar as irmandades van a chegar a Habana, pero, bueno, o proceso costou máis do que se esperaba, e non foi tan inmediato como inicialmente se pretendía. O semanario Eco de Galicia, que era pois un dos máis activos recollendo as actividades das irmandades, nunca se mostra, por exemplo, directamente favorable a esta creación. Chama a atención que estén continuamente recollendo as labores, pero non hai, por exemplo, unha editorial na que se fale de deberíamos promover a creación dunha irmandade na Habana, etcétera, etcétera. O que hai é se recolle esa información e como que non se queren mollar moito ao respecto. E igualmente a iniciadora da Academia Galega tamén se mantén bastante a marxe nestes primeiros momentos. Tampouco dá pasos claros e, claro, era o que se podía esperar. Esta asociación era da que se podía esperar que fora a que avanzara máis. Pero en 1919 sí que se vai a sumar públicamente aos manifestos das irmandades. Entón, eso supón que a Asociación Iniciadora e Protectora realmente asuma os planteamentos das irmandades, sí que vai a favorecer xa que se dé un avance claro cara a aparición das irmandades na Habana. Ao mesmo tempo, tamén aparecen outros grupos nacionalistas nesta etapa, que van a ter máis ou menos relación coas irmandades, pero non é o único intento. Por exemplo, Xulio Sigüenza, do que antes falou o profesor Núñez Seixas, que era un rapaz coruñés emigrado pouco tempo antes, organizara o que debía haber sido a primeira irmandade na Habana, en 1917, pero é algo casi que non oficial e, de feito, non aparece nos xornais, non temos moita constancia, casi ás veces parece que non existira. Só temos datos de algúns afiliados soltos e realmente foi unha iniciativa que pasou casi desapercibida, pero é o primeiro intento directo de crear unha irmandade, casi no momento no que se están creando en Galicia. E hai tamén algún outro intento máis, que de tan fracasado que nin vale a pena recollelos todos. Dende Galicia, na primeira Asamblea Nacionalista que tivera lugar en Lugo en 1918, as conclusións desta Asamblea son as que fan que o Centro Galego se sume tamén á organización. Entón xa, co Centro Galego decidido que tamén tiña moitas dúbidas e, de feito, vai a dar o paso con certa reserva de algúns membros, porque hai que pensar, que tamén dentro do Centro Galego da Habana había ideas máis españolistas, máis arredistas, que cada vez comezan a aparecer con máis forza, non é unha organización homoxénea, e entón hai perspectivas diversas e non todos están de acordo cara a estes pasos que se consideran que de algún modo son pasarse, que se está indo demasiado cara adiante. Pero, o feito de que finalmente aquí xa teñamos o Centro Galego convencido e a Asociación Iniciadora e Protectora tamén, xa supón o paso definitivo. Que pasa? Tamén hai que pensar que a comunicación é lenta, as noticias, por exemplo, das asambleas chegan moito máis tarde a Habana,
non había un teléfono para chamar e dicirlles isto é o que temos de hoxe. Entón, claro, pasaban semanas, meses a veces, ata que víramos aparecer na Habana algo que xa se debatera en Galicia. O caso é que a comezos de 1920 sí que xa se ve que este proceso é imparable e vai haber varias figuras que van a ser fundamentais no avance definitivo cara a unha verdadeira delegación das Irmandades. É certo que as Irmandades xa tiñan un delegado en Cuba, que era Manuel Monteiro, pero era un delegado que non formaba parte de ningunha organización na illa, non? Era simplemente para contacto con estas outras estructuras que xa estaban. Pero neste momento se suman varios membros, algúns deles recén inmigrados, como Tomás Rodríguez Sabio, que era da Irmandade da Coruña. Entón, claro, a chegada de membros das Irmandades á illa tamén favorecen que promovan máis a posible creación dunha Irmandade. Vai a chegar Xosé Benito Cerdeira, que era propietario da revista Galicia, que vai a ser unha revista bastante influente nestes anos e que vai a ser finalmente o primeiro, o conselleiro primeiro, como se definiu, cando se crea esta Irmandade. De feito, este órgano de prensa, Galicia, dicía en abril de 1920: en breve se constituirá en esta capital una nueva entidad regional que se inspira en los ideales de las Irmandades da Fala y del Partido Nacionalista de nuestra región. Han prometido su concurso gran número de gallegos jóvenes y entusiastas que harán de esta agrupación el portaestandarte de los ideales galicianos. Las adhesiones pueden dirigirse a la redacción de la revista Galicia. Aquí se ve eso, que Galicia sí que é un medio que se implica directamente, non fai así eco de La Habana, que sempre está con certas reservas, pero precisamente Galicia, que pertence a este Xosé Benito Cerdeira, sí que está implicada. E o 20 de xuño de 1920 vai ter lugar a primeira xunta xeral desta Irmandade que se vai a chamar Xuntanza Nacionalista Galega. Non vai a ter o nome de Irmandade da Habana, sino que vai a ter este outro nome que fai ás veces parecer que non é, cando se dá o listado das Irmandades, pode un esquecelo porque non ten Irmandade da Habana. O conselleiro primeiro, como se lle chamou no momento, foi este Xosé Benito Cerdeira, e tamén estiveron na primeira asamblea Fuco Gómez, que vai a ser unha figura moi chamativa do galeguismo en Cuba nestes anos, Tomás Sabio, Liste Mourenza, Andrés Orjanes, Sinesio Fraga, César Parapar Sueiras, unha serie de figuras que lle van a dar pulo a esta Xuntanza Nacionalista Galega, aunque nunca hai un líder moi destacado, nunca hai unha persoa que realmente sexa visto como o líder claro, e iso en parte vai a prexudicar a esta Xuntanza Nacionalista que carece dunha figura emblemática e dunha figura carismática que lle dé relevancia. Se definía esta Xuntanza Nacionalista como unha entidade inspirada nas Irmandades da Fala e no Partido Nacionalista que existían en Galicia. E a influencia e o feito de que casi se poida considerar unha irmandade é evidente cando comprobamos que se rexía textualmente polo regramento das Irmandades da Fala aprobado polo señor e gobernador da provincia da Habana. O sea, realmente é que era o reglamento das Irmandades aplicado a esta organización. E tamén facía seus os manifestos que se aprobaran en distintas asambleas como a de Lugo e Santiago polo Partido Nacionalista Galego e decían que todos os que esta colectividade aprobara no sucesivo. O sea, que xa era como aceptar que todo o que se decidira en Galicia polas Irmandades, eles estaban de acordo. Van a declarar loitar por galeguizar as sociedades de inmigrantes e isto marca unha diferencia moi grande con respecto a todo o que vimos anteriormente, e mesmo a asociación iniciadora e protectora da Academia Galega. Ahora xa non se fala só de protexer a lingua, de favorecer a comunidade dos galegos na inmigración, se fala de galeguizalos, se fala xa de educalos nesta nova conciencia e desta nova forma de pensar. E o que queren é que haxa unha educación máis galeguista e se fomente o uso do idioma a través de todos os mecanismos que se usaban con anterioridade
menos centrados nisto, no? Pois que todos se reorienten cara ao galeguismo. En 1920, pois, recén aparecida, vai a ser o ano seguinte, en 1921, cando colla máis pulo. Vai aparecer Nós, non confundir coa Nós que aparece en Galicia, no? Que vai a ser unha revista que é o primeiro voceiro que ten esta xuventude nacionalista galega e que se vai a declarar abertamente a revista. Este organismo se pon claramente cunhas ideas independentistas bastante máis intensas das que se podían defender en Galicia, ¿no? Porque poderían ter problemas da censura. Por exemplo, vemos en Nós que se fala textualmente de ceibar Galiza do yugo opresor dos cacicatos da España. Claro, isto non podía aparecer facilmente nun xornal en Galicia, pero sí que podía aparecer sin problemas nun xornal en Cuba. Hai unha linguaxe fortemente antiespañola, aínda que hai matices. Non todos depende de quen sexa o colaborador que escribe, hai artigos que son máis moderados, pero sí é certo que hai algúns que son abertamente antiespañois e moi duros. Nos vai a durar pouco, vai a ser sustituído por Terra Gallega, outro órgano da Xuntanza Nacionalista que aparece alentado sobre todo por Fuco Gómez e por Sisenio Fraga, que van a ser moi activos nesta etapa. Este novo xornal é máis moderado, en parte os problemas que tivo Nós puideron vir por este carácter excesivamente atrevido e rupturista, e vai a ser un xornal con moita publicidade, moitos anuncios, que dá unha sensación de xornal máis normal, menos belicoso do que era este Nós. O saúdo de Terra Gallega, na primeira páxina do primeiro número, é o seguinte. Aparece o título, Saúdo, e logo continúa. Dámoslle o agarimoso, enténdese co saúdo, a todos aqueles que, con fins nobles e outros ideais, están xa no estadio periodístico. Lóxicamente non podemos dicir que de novo nos alcontramos na palestra, xa que nin por un anaco de tempo deixamos de estar en nela. Tampouco podemos dicir que isto é un ideario máis no campo do periodismo, pois que Terra Gallega é a continuación daquel outro ideario de grata lembranza que se chamou Nós, que tivo a gloria de sementar as primeiras arelas de liberdade e redención para a Galiza. Se establecen xa claramente como continuadores deste outro xornal que desaparecera moi pouco antes, pero o que dá a sensación é que hai un interese por liberarse do nome daquela cabeceira que seguramente estuvera tendo certos problemas, porque é casi inmediato, o sea, non pasan nin uns meses entre a desaparición de un e a aparición do seguinte. Logo, o que se ve, aparte de que é un pouco continuador de Nós, aínda que máis moderado, se ve que queren facer deste xornal o órgano oficial da cultura galega en Cuba, e o idearium dos galegos en Cuba e desta especie de irmandade que se xerara na cidade da Habana. Terra Gallega sempre vai acabar coas súas derradeiras páxinas recollendo actos distintos do que acontece en Galicia, e moito respecto das irmandades. Por exemplo, xa o primeiro número se fala do Coro Saudade, da Irmandade da Fala da Coruña, dunha conferencia de risco na Irmandade de Betanzos, dunha serie de actos, parece casi un diario do que están a facer as irmandades na Galiza. Hai unha preocupación enorme por recoller prácticamente todo o que poida suceder. Para falar así un pouco dunha figura que me pareceu moi interesante do que é a Xuntanza Nacionalista Galega e en xeral o nacionalismo galego en Habana nestes anos, é a de Xulio Sigüenza, da que antes comentaba o profesor Núñez Seixas. Xulio Sigüenza vivía en Cuba dende 1912 e ten unha serie de textos moi interesantes sobre liñas de actuación, sobre o que se debe facer, sobre pensamento que deben ter os galegos na illa. Por exemplo, considera que o maior inimigo do nacionalismo galego era o analfabetismo, pero non o analfabetismo das letras, sino o das ideas, e isto vai un pouco en relación con esa idea de que o esforzo principal xa non é só
concienciar da necesidade de usar o galego, sino que tamén concienciar da necesidade de galeguizar. Esta apertura cara ás ideas é de que non só vale que esta poboación galega na Habana fale galego, ten tamén que ser galega e que galeguizarse. Entón, reflexa moi ben o que é esta idea de que hai que dar un paso máis do que era simplemente a fala. Tamén decía Xulio Sigüenza, os povos que se amodorran non teñen dereito a ser ceibes. Para ser ceibe, fai falla loitar como se loita en Irlanda, como se loitou en Cuba, como loitaron todos cantos povos aspiraron un día a se rexir polas súas leixes. Aquí tamén vemos unha referencia interesante que é a de Cuba. A guerra de independencia cubana vai a ser usada en varias ocasións pois a hora de defender tamén a posibilidade independentista galega, sobre todo polos sectores máis arredistas. Mesmo se recuperan as figuras relevantes do que é a independencia cubana, como pode ser Martí, que aparecen un pouco temerosamente, porque non poden, evidentemente, sí que é algo que tampouco se pode trasladar doadamente a Galicia, pero, bueno, sí que vese a referencia a Cuba xunto coa de Irlanda, que é a máis reiterada na época, vemos que moitas veces nos textos aparece, Cuba como exemplo de que, se non se loita, non se consigue. Vou saltarme algunhas cousas xa para non tardar moito. Hai un texto moi interesante de Xulio Sigüenza que é o seu ideario reflexado nos mandamentos do bo galego, que vai escribir en 1921 enviados dende unha viaxe en Estados Unidos. El envía isto dende Nova York á revista Terra Gallega. Este ideario era: 1. Ama Galiza sobre todas as cousas. 2. Pensa que en Galicia deben mandar só os galegos. 3. Fala, escribe e pensa en galego. 4. Non sexas máis que galego. 5. Pensa que a terra está por ceibar. 6. Que obriga tú a loitar pola súa liberación. 7. Antepón a todas as convenenzas da terra. 8. Non negues nunca ser galego. 9. Traballa, pensa e estudia o modo de conquerir a independencia da terra. E 10. Pensa e obrando deste xeito merecerás o ditado de bo e xeneroso do que falou Pondal. Estes 10 mandamentos se encerran nun só, en amar a Galicia por enriba de todo e pensar que deste xeito farase digna a palabra galego. Creo que é un bo resumo de todas estas ideas que xa van en consonancia deste movimento máis arredista, que insiste máis en ideas de liberación, de que hai que conseguir ceibar a Galicia da opresión do Estado español. Neste contexto, na Habana é onde vai a xurdir tamén o primeiro grupo que centra claramente a súa definición política no separatismo, que é o Comité Revolucionario Arredista Galego, o que comentaba antes Núñez Seixas, que a principal figura era Fuco Gómez, que é unha figura moi rebuldeira, que móvese constantemente, crea unha asociación, aparece de repente en outra, foi unha personalidade moi activa, pero tamén un pouco anárquica, non se sabía en que estaba en cada momento. De feito, este Comité Revolucionario Arredista se coñece pouco del, editaron varios panfletos, e realmente o interesante é que foi o primeiro que expresou públicamente a aposta pola independencia e un antagonismo total cara a España. Dentro da Xuntanza Nacionalista Galega, que chega a superar os 100 militantes, é unha cifra que, claro, pode parecer unha cousa moi pequeniña, 100 militantes, pensando no que estamos falando, non era pouco se temos en conta que farían que fose a segunda irmandade con máis membros, só por detrás da Irmandade da Coruña. Entón pensemos que aínda que as cifras fosen febles, nas irmandades en Galicia non eran moito maiores. E de feito, en 1921-22, a Xuntanza Nacionalista Galega, por número de afiliados, é a segunda das irmandades. Igual que pasaba en Bos Aires, vaise poñer do lado do sector de risco na ruptura que hai das irmandades en 1922.
e van quedar tamén a partir dese momento pois máis dentro desa centralización, no, que fai risco das irmandades e van a seguir pois máis as liñas marcadas por aí. É interesante a reacción aos sucesos de Guillarei, por exemplo, que me parece un exemplo moi bo para ver como se implican respecto de feitos que suceden na Galicia. En Guillarei hai unha represión da Garda Civil que remata coa morte de varios labregos e dende a Xuntanza Nacionalista Galega se usa durante bastante tempo este feito para criticar a política española sobre Galicia, para defender os intereses galegos. Hai moitos máis exemplos, non? Escollín simplemente este para non desenvolver demasiado, pero calquera oportunidade que hai dentro dos feitos que suceden en Galicia para criticar a política do Estado español ao respecto é utilizado. A fins de novembro de 1922 se van a reorganizar os nacionalistas de Cuba, pasan a chamarse Irmandade Nacionalista Galega da Habana, aquí sí aparece o termo Irmandade, realmente a Xuntanza Nacionalista cambia de nome e a partir de ahora sí que vai a ser a Irmandade Nacionalista e isto vai un pouco tamén nesto que comentaba, no, de que van a estar máis baixo esta influencia centralizadora que se impón con risco e tamén hai unha certa moderación, no, van a seguir un pouco máis pois as dinámicas que se fixan desde Galicia. O caso que, aínda que cambian de nome, eu polo que atopei na prensa en 1923 se sigue falando moito da Xuntanza Nacionalista Galega, non? Entón, parece que este cambio de nome non foi todo popular ao mellor que debería porque se siguen referindo a ela habitualmente como Xuntanza Nacionalista Galega. Este Fuco Gómez do que comentábamos está no grupo, pero vemos que tamén isto que comentaba, está ao seu aire e vai en relación a este Comité Revolucionario Arredista Galego vai a darlle unha estructura que parece case dunha sociedade secreta, non, inspirada en algunhas das que se estaban facendo en Europa, non, en outras loitas nacionalistas e, bueno, chama a atención porque de tan secreta que a fixo prácticamente non sabemos nada dela, non, un pouco máis que funcionaba, pero é realmente moi pouco o que sabemos desta organización. A partir de aquí, deste ano 1923, o que vemos é que todos son problemas para as irmandades e para o nacionalismo galego en Cuba. Fracasa Terra Galega, que se deixa de publicar, e ao final o que lle vai a quedar a esta irmandade é publicar cousas en Galicia ou El Eco de Galicia. No momento que se quedan sin un voceiro de seu, o que van é aproveitar a prensa, esta prensa que se sigue publicando. Eco de Galicia ten unha estabilidade enorme, é un xornal que dura moitísimos anos e ao final ven que o máis cómodo casi é empregalo como medio de difusión en vez de crear outro que seguramente volva a ter os mesmos problemas. Hai unha dificultade de crear un medio, un voceiro que realmente funcione ben. En 1923 estaban descendendo a cantidade de militantes, de feito xa só tiña 77 a Irmandade Nacionalista Galega na Habana, 88 en toda a illa de Cuba, o que nos dá unha boa referencia da relevancia que tiña Habana con respecto ao conxunto, que haxa 88 e 77 estén na Habana, nos indica que no resto de Cuba o que había era moi pouco. E, aínda aquí, en 1923, esta cifra só é superada pola Irmandade da Coruña, co cal pensemos no pouco que eran numéricamente as irmandades. E, a partir de aquí, cada vez a cousa vai a peor. Crises internas, a propia crise en Cuba e o descenso dos inmigrantes que chegan, a ditadura de Primo en España e con estas dúbidas sobre si seguila ou non, e, cara a 1925, está casi esvaecida esta Irmandade Nacionalista. E, pese a un intento de resurxir en 1926 como Irmandade Nacionalista da Habana, a cousa volta a esvacerse rápido. Hai un intento por recuperala, por reflotala, pero que fracasa estrepitosamente. Algúnas figuras como Fuco Gómez siguen por aí, Fuco Gómez sigue intentando crear organizacións, facer algunha cousa, pero o que vemos é que na Habana xa a influencia das irmandades está casi perdida e o que se ve tamén é que o protagonismo, alén de mar,
está pasando casi todo cara a Bos Aires, no? Que era, pois, íbamos a introducir agora o comezo de Argentina, ao final invertimos os termos e xa o vimos antes, pero vemos claramente que a partir deste momento a Habana ten moi pouco peso en relación ao que vai ter Bos Aires, que vai a ser, pois, a que continúe nos anos seguintes con casi todo o peso do nacionalismo galego no exilio. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, doutor Iglesias. E agora sería o turno da profesora Cajiao Vila. Diría que sería aconsellable todos os xeitos pagamos igual 5 minutos de receso, xa que levamos 2 horas seguidas. Mentres a profesora Cajiao Vila toma posesión da tribuna.
Moi ben, retomamos entón os relatorios desta segunda sesión e agora o turno, obviamente, voltamos ao Río da Prata e o turno de Uruguai e de Montevideo, e para iso ninguén mellor que a profesora Pilar Cajiao, que entre nós non precisa de ninguna presentación, así todo para que non a coñezan. Direi que a profesora Pilar Cajiao, ben coñecida esta casa, é profesora de Historia de América na Universidade de Santiago de Compostela, ten unha lonxíncua e variada carreira e traxectoria investigadora en temas relacionados nomeadamente con en dous eidos, un é, digamos, a inmigración galega en América, a migración no Uruguai, que foi o sitio da súa tese de doutoramento, tamén noutros países, e a maiores disto as relacións culturais entre Galicia e América, tema sobre o que ten editado e publicado diversos libros e diversas actas de congresos. Como os vellos temas aún nunca o abandonan, pois abusamos dela para que hoxe nos volva a contar algo sobre o que traballou no seu momento, pero que eu sei que lle gosta, e que se gosta moito, que son os galegos do Uruguai, precisamente para que teñamos a visión da chegada ao galeguismo ao outro lado, a outra beira do Río da Prata. Pilar, cando queires. Moitas gracias. Moitas gracias, Xosé Manuel. Bueno, moitas gracias por contar comigo para este ciclo o terceiro congreso sobre as Irmandades da Fala. O primeiro que quero é, despois de agradecer, disculparme por non ter asistido ás conferencias dos compañeiros da mañán máis da tarde, pero, bueno, problemas de conciliación pois impedíanme estar ao longo de todo o día, como tamén me van a impedir mañán, así que disculpas xa anticipadas, non? Efectivamente, a cuestión dos temas forman parte das querencias investigadoras, das querencias dunha carreira profesional, pero aparte tamén forman parte dos afectos. Eu sempre digo que a miña segunda patria é Uruguai. Eu reivindico continuamente aos galegos de Uruguai e fago non só por ter sido obxecto de estudio, sino porque, bueno, nesa grande xeografía que é o Río da Plata, evidentemente, e donde ademais a mobilidade foi intensa sempre, intensa entre os nacionais de un ou outro país, dos estranxeiros de un ou outro país, de unha ricaz mobilidade cultural, de unha ricaz mobilidade a todos os niveis, pois eu creo que concretamente no campo, os galegos de Montevideo quedan sempre como algo cogochados polos galegos de Buenos Aires e sempre pois como algo víctimas de unha situación de sucursalismo que, en definitiva, é o mismo que significa o sucursalismo de Montevideo respecto de Buenos Aires no seu sentido máis xeral, non? O sea, non só para os inmigrantes, non só para os galegos, sino para os uruguaios respecto dos argentinos. Bueno, dito isto, eu creo que tamén é importante contextualizar un tema como este, tan concreto, eminentemente relacionado ca política galega e ca política que sobre Galicia facían os galegos de Uruguai, pero hai no que contextualizar nun marco algo máis amplio de o que significou a emigración galega a Uruguai para ter unhas coordenadas temporais para saber de onde partimos, de onde nos situamos e como xorden este tipo de iniciativas vencelladas ao galeguismo, non? E, por outro lado, quero tamén sinalar que ben é verdade que moitas destas accións non terían sido posibles se non fora se non traemos a area
do asunto a persoeiros importantes, o sea, persoeiros dentro da colectividade galega do Uruguai, en este caso, porque ás veces as ideas son importantes e grandes e significativas, pero ás veces, se non son encaradas, lideradas ou postas sobre o tapete por determinadas persoas, as ideas poden esmorecer, poden non ter a mesma capacidade de éxito, e por iso que eu me vou permitir aquí a citar constantemente a algunha das persoas que no Uruguai levaron a cabo este tipo de iniciativas, sobre todo porque cheguei a coñecelas, a compartir moitas horas de conversación con elas, porque convertíronse en amigos e interésame reivindicar a súa memoria. Comezo polo principio e decía que, bueno, a emigración galega-Uruguai, históricamente falando, percorre un tempo largo que ten as súas raíces xa no chamado período tardocolonial, donde, cando empeza a xurdir con forza a emigración en Galicia, con forza respecto dos outros 2 séculos coloniais, é precisamente o Río da Plata un dos destinos elexidos polos galegos, e particularmente a banda oriental, que era entón como se chamaba Uruguai, foi un destes destinos, destas migracións do 18, moitas delas organizadas, outras espontáneas, pero que comenzaban a ter aí un dos seus, digamos, refuxios privilexiados, non? Chegada a independencia uruguaya, a verdad que a letra da Constitución, da primeira Constitución uruguaya de 1830, reflexaba xa o feito migratorio, é dicir, desde o primeiro momento, o pequeno país do lado da beira oriental da Plata, pois daba conta de a situación da necesidade da inmigración e, bueno, de aí en adelante marcarase unha tendencia de unha sociedade uruguaya que podería calificarse de aluvial, con unhas características moi particulares. Para quen coñece o país, pois sabe que a mitade da población de Uruguai está na cidade de Montevideo, que foi así desde o principio e que siga a ser todavía na actualidade, non? Bueno, este crecemento poblacional no século XIX pois foi increchendo. Temos datos de o censo de 1860 que xa falaba de que o número de estranxeiros na cidade de Montevideo equivalía ao 50%, non? Que Montevideo, a verdade é que, como adoito decir, pois crecía por e para os inmigrantes, é dicir, era unha especie de círculo vicioso. Canto máis emigrantes máis crecía, canto máis crecía máis necesidade de inmigrantes tiña para cubrir pois todas as novidades que aportaba o crecemento edilicio, non? Ben, Uruguai, ademais, nas últimas décadas do século XIX, pois asiste a ese período de, digamos, consolidación de Estado oligárquico que vai paralelo a un proceso de modernización no que a inmigración vai se converter en un dos seus puntales, non? E a pesar de que o crecemento económico que caracterizou Uruguai en ese momento estaba vencellado sobre todo as actividades agropecuarias, estas foron quen de servir de tirón para arrastrar a milleiros de inmigrantes que chegaron ás súas praias e que contribuíron sobre todo á formación das sociedades urbanas. Non sabemos a fins do século XIX con exactitude cantos galegos había en Uruguai, que é tanto casi como decir cantos galegos había en Montevideo, porque por esta misma singularidade da oposición metrópoli-país, non? Que no caso uruguayo é realmente moi notable, pero, bueno, algunhas estimacións tiñase feito con fontes fragmentarias, pero debían de ser xa
bastantes, cando a altura de 1879 fúndase en Montevideo o Centro Gallego, que xusto coincide a súa fundación co Centro Gallego o primeiro Centro Gallego de Buenos Aires e o primeiro Centro Gallego da capital de Cuba. Hoxe, a día de hoxe, o Centro Gallego de Montevideo é o máis antigo do mundo en funcionamento ininterrumpido. É dicir, non deixou nunca de funcionar, como si lle pasou aos outros xemelgos que tiñan a outra beira do Plata ou en La Habana. Ben, tanto foi así que o crecemento de Montevideo e dentro dos emigrantes o crecemento, o aumento crecente da chegada dos galegos, pois deu lugar á formación de barrios de carácter étnico, non? Para que vostedes teñan unha idea, a altura de 1800, na década dos 90 aproximadamente, que calcúlase que o número de galegos que había de 42.000 españois, máis de casi 20.000 eran galegos, pois en este momento había unha zona perto do porto de Montevideo, que era, ademais, o primeiro lugar de arribo dos inmigrantes, unha zona, unha rúa, que chamábase entón Orillas del Plata e que mudou en 1918 o seu nome por Rúa Galicia, precisamente pola grande cantidade de galegos que en ela habitaban. Ao principio, cando aínda era Orillas del Plata, xa en Montevideo se coñecía co nome de Galicia Chica, precisamente pola abundancia de galegos que estaban ali, non solamente poboadores, sino tamén comerciantes que, aínda que viviran en outros lugares, montaban os seus negocios en esa zona perto da aduana de Montevideo. Barraqueros, almaceneros, sastres, profesións que, entre outras moitas, caracterizaron entón e caracterizarán despois a presencia dos galegos en Uruguai, ademais de outros emprendementos relacionados ca pequena e mediana empresa que garantían pois unha mobilidade social, un ascenso social relativamente rápido. Pero a chega dos galegos en Uruguai, deste período que coñecemos como de inmigración masiva, que iníciase nas últimas décadas do século XIX e que ten fin na década dos 30 do 20, non estivo constituído só polas súas actividades económicas, evidentemente. A colectividade contribuiu tamén ao proceso de modernización uruguaio desde o punto de vista social e desde o punto de vista cultural e ata político. Pero a maiores de esa contribución que fixeron os galegos á sociedade uruguaya, os galegos, a colectividade galega de Uruguai foi quen de achegar en diferentes sentidos moitos elementos de extraordinario valor para a súa terra de orixe, é dicir, para Galicia. En este sentido, o asociacionismo étnico, como xa foi suliñado, supoño que polos quenes me precederon no uso da palabra, e a prensa étnica xogaron un importante papel, ademais das, volvo a decilo, das iniciativas particulares de algunhas personalidades que indudablemente serviron de animadores e ata de axitadores da colectividade. Si vamos por orde cronolóxica, teremos que retrotraernos hasta 1877 para recordar a chegada a Montevideo do muradán César Cisneros Luces, que de algún xeito pois abriu unha especie de camiño pre-regionalista ou proto-regionalista, como lle chama Carlos Zubillaga, non, que emborcou precisamente na fundación de un diario, El Gallego, que conta, ademais, co mérito de ser a primeira publicación periódica de América do Sur.
é dicir, feita por galegos, non? Suficientemente expresivo era o chamamento con que en esta data tan temprana facía Cisneros Luces no seu primeiro número. Galicia escarnecida, Galicia vilipendiada, reclama a todos sus hijos para el movimiento regenerador que en todas partes se inicia para su respeto y gloria. Evidentemente, en clara consonancia cos movementos de regeneracionismo en Galicia. El gallego, este periódico, serviu para estimular a fundación do societarismo das dúas beiras do Plata, porque realmente Cisneros Luces estaba a cabalo entre Buenos Aires e Montevideo, e desde as páxinas do periódico, do seu periódico, pois acubillou precisamente as primeiras ideas de fundación do primeiro Centro Gallego de Buenos Aires e de Corrientes tamén poucos meses máis adiante. O máis entusiasta seguidor de El Gallego e de a idea esta proto-regionalista aparecida nas súas páxinas foi o ourensán de Maside Benigno Salgado Vázquez, que foi realmente quen, con seu irmán Tomás, fundaran o Centro Gallego de Montevideo nese ano de 1879 e un ano máis tarde o primeiro periódico chamado La Voz de Galicia, o primeiro periódico realmente xa con un certo sentido máis regionalista, máis evidente. Aínda así, pouco máis tarde, apareceu La Unión Gallega, outro periódico que foi importante no seu momento, coa finalidade de fomentar a unión e a fraternidade da colonia galega na República, decía expresamente, pero con ingredientes moi evidentes digamos, de coincidencia co que acontecía co rexeneracionismo galego, porque nas súas páxinas prácticamente de maneira coetánea como aparecían en Galicia, estamos falando da década dos 80 e dos 90, vio a luz a poesía de Pondal, de Rosalía, de Curros, de Lamas Carvajal, de Lugrís Freire, entre outros moitos poetas galegos, e, sin dúbida, la Unión Gallega representou o mellor exemplo de prédica regionalista, republicana e liberal en defensa dos intereses dos galegos do Uruguai de fin de século. Foi tamén ali donde o asunto do regionalismo apareceu de xeito realmente moi temprano e con unha anécdota que suliña en algunha das súas publicacións Carlos Tubillaga. Indiscutiblemente teño que acudir necesariamente ao meu colega, amigo e mestre Carlos Tubillaga, porque foi quen realmente abondou máis neste tipo de cuestións. Nunha oportunidade, un redactor de la Unión Gallega foi invitado a Florida, unha cidade próxima a Montevideo, pola sociedade francesa. O corresponsal non quiso asistir, o sea, non rexeitou a invitación porque o Centro Gallego non fora invitado como institución de maneira formal. O invitaban a él como un periodista dun periódico, pero non o Centro Gallego que él entendía que era a verdadeira representación dos galegos de Uruguai en ese momento. E a sociedade francesa lamentou en outro periódico moito o suceso e tachou a iniciativa de non asistir do xornalista da Unión Gallega de separatista, de que era un separatista e que el Centro Gallego era un centro de separatistas. Este inmediatamente publicou un encendido artículo dicindo que o mellor modelo de Estado non tiña por que ser un Estado centralizado como o francés, e arremeteu todo o que puido contra a estructura da nacional, vamos, de os fillos da sociedade francesa, argumentando os beneficios de la variedad dentro de la unidad.
evidentemente unha formulación que todavía escoitamos hoxe con bastante frecuencia, eso de a variedade dentro de la unidade, pero desde logo era unha reflexión indicadora de tamén, é verdad, de o que iba a ser a posición dominante dos galegos de Montevideo como defensores fundamentalmente dun regionalismo descentralizador que ao longo do tempo foi revelando diferentes matices, discurrindo por diferentes cauces, sin que nunca avanzara a formulacións arredistas, salvo unha contada excepción que logo mencionarei, e tampouco abertamente nacionalistas hasta chegar á década dos 30. A principio, nas primeiras décadas do século XX, as reivindicacións regionalistas dos galegos centráronse fundamentalmente en reclamacións arancelarias, melloras das vías de comunicación con Galicia, supresión dos foros, é dicir, os problemas evidentes aos que asistía Galicia en aqueles momentos. E estas demandas apareceron sistemáticamente en moitos dos periódicos da colectividade. Por exemplo, en Tierra Gallega, que foi un periódico que apenas durou un ano, pero que foi a palanca e a plataforma máis importante para crear a Casa de Galicia de Montevideo en 1917, que foi unha institución realmente combativa no asunto do galleguismo. Así que este semanario, aínda que non se publicaba en galego, publicábase en castelán e ademais chegou en algún caso a calificar o galego como dialecto, esgrimindo o inconvinte que sería para a difusión do xornal publicalo en galego. E algo de razón tiña nese senso, non? Sabendo o que representou para a fundación da nova institución en unha rivalidade clara co centro gallego en ese momento en Montevideo. Pero, en calquera caso, o importante de Tierra Gallega, a máis de ser esa punta de lanza para a creación de esa importante institución, foi que empezaron a colaborar con ese semanario personalidades moi relevantes do que iba a ser poucos anos máis tarde os primeiros, digamos, agromos do galeguismo e do posterior nacionalismo. Ben, similares demandas cara ao absentismo do Estado español que as que plantexaba a Tierra Gallega, como acabo de decir, apareceron tamén en outros periódicos como Galicia Nueva, ademais dirixido polo mismo que fundara Tierra Gallega e la Casa de Galicia, un bayonés excepcional, José María Barreiro, como outros órganos de prensa, en este caso do asociacionismo étnico. En Alma Gallega, Revista del Centro Gallego. Por certo, esta última vai a estar moi suxeita a gran variabilidade desde o punto de vista ideolóxico que a institución decana dos galegos de Uruguai vai a manter ao longo do tempo. E tamén das ambigüedades de quen foi durante moito tempo, non sempre, o director da revista do Centro Gallego, o doctor coruñés Constantino Sánchez Mosquera. Aínda que o discurso relativo ao galeguismo político non se vai a evidenciar na prensa da emigración ata máis adiante, xa en 1921, a revista da Casa de Galicia, Alma Gallega, advertía de maneira clara das necesidades autonomistas das nacionalidades históricas, facéndose eco precisamente do que aquí acontecía despois da fundación das Irmandades da Fala. Fora do asunto da prensa étnica, xa sea independente, xa sea das asociacións, houbo en Montevideo interesante en que lamentablemente non se levou a cabo, pero que como tal foi un punto de arranque de unha serie de actividades
político-culturais que se desenvolverían máis adiante. Estou a referir á convocatoria do primer Congreso Gallego-Americano que foi convocado en 1919 tras unha asamblea de galegos que tivo lugar no Club Español de Montevideo, unha das asociaciones de matriz étnica panhispánica máis importantes da cidade. O promotor foi o mesmo que mencionei como posterior director da revista do Centro Gallego, Constantino Sánchez Mosquera, que prácticamente estivo en todas as iniciativas que vou a mencionar a posteriori e do que hai que explicar no seu momento algunhas cousas, non? Ben, estableceu un gran número de correspondencia con personalidades e corporacións tanto en América como en Galicia como por extenso en España e, bueno, nas cartas que mandaba para propagar esta idea de un primeiro gran congreso gallego-americano, pois vou a resumir, pero nada máis que mencionar algunha das frases. Despois de decir cal era a súa idea, decía: me explicaré. Lo más práctico sería celebrar un congreso gallego-americano en esta república patrocinado por la colectividad gallega aquí residente y juzgo el actual como uno de los momentos más oportunos para ensayar esta iniciativa. Por experiencia propia, hemos podido reconocer que para vincular a los pueblos es ante todo indispensable que se conozcan. Y de España no llega ninguna iniciativa, nunca, solo desde Cataluña. ¿Qué razón hay para que Galicia no haga lo mismo? Bueno, a pesar de ter recibido a entusiasta acollida de moitas personalidades de distinto tenor, de formarse en Montevideo un comité de ese futuro congreso que quedou sinalado non por casualidade para xullo de 1920, non só polo que xullo representa para Galicia, senón tamén polo que representa xullo para Uruguai, é dicir, como datas festivas, non? E, a pesar de que o comité estaba integrado polos persoeiros máis conspicuos da colectividade galega de Montevideo, grandes comerciantes dispostos a sufragar o Congreso e de elaborarse un manifiesto e de postergarse despois hasta 1921, o Congreso non chegou a celebrarse nunca. Pero, sin embargo, é posible que se convertira en un primeiro e remoto antecedente de outro congreso que si realmente se celebraría anos bastante máis tarde, en 1956, en Buenos Aires. Os primeiros indicios de actividade nacionalista realmente de outro tenor diferente ou expresado con anterioridade estiveron sin dúbida influenciados pola visita que Eduardo Blanco Amor fixo a Montevideo á altura de 1923, convidado precisamente pola Casa de Galicia de Montevideo para dar unha conferencia titulada Nacionalismo Gallego. Ali falou, seguindo basicamente os postulados de Risco e de Vilar Ponte, e en ese mismo ano, seguramente incentivado polo verbo encendido de Blanco Amor, que xa sabemos como falaba, ademais, houbo unha tentativa por parte de Arturo Carril de crear un grupo que non chegou a agromar de todo, que aínda así consideraríamos o que enarbolou, digamos, as posicións máis radicais respecto do nacionalismo. Menos mal que son as que tocan as 7:30, como foran as das 12, pois estábamos aquí co ruído todo o tempo, non? Para os galeguistas de Montevideo, realmente forxados na liña do pensamento das Irmandades da Fala,
entusiasmáronse extraordinariamente cas propostas autonomistas esbozadas na revista Céltiga, que aparece en Buenos Aires en 1924, da man de Blanco Amor, de Eliseo Pulpeiro, de Suárez Picallo, e que tiña corresponsalía en Montevideo e que, ademais, desde 1927 era tan lida en Montevideo, Céltiga, que chegou a ter unha sección chamada así abiertamente sección uruguaya, ¿no? Da propia revista Céltiga, donde colaboraban Pedro Fernández Veiga, Camilo Bóveda Amor, da colectividade uruguaya, Curmán de Blanco Amor, José Barrera, Miguel Sánchez, e os que se engadiu precisamente que mencionaba antes Alfonso, Julio Sigüenza, que previamente estivera na Habana e que fora chamado precisamente por Constantino Sánchez Mosquera para que viñese a Montevideo a dinamizar iniciativas de distinto tipo dentro da colectividade galega de Uruguai. O ano seguinte de que aparecera esta sección uruguaya na revista Céltiga, visitou Montevideo unha delegación de Céltiga precisamente para desenvolver un labor de propaganda nacionalista que deu lugar ao que se chamou a Peña Céltiga de Montevideo. Non era un grupo formal, era realmente unha peña de seguidores, de amigos, de irmáns, como decían eles, que se reunía no célebre Café Tupinambá de Francisco San Román, no lugar máis céntrico de Montevideo, na Plaza Independencia, frente ao Teatro Solís. O Tupinambá que xa acollera as tertulias de tantos intelectuais, tanto galegos como uruguayos en outros momentos, foi tamén o lugar donde íbanse a coller estes encontros de galeguismo nos anos 20. Ao lado destas tertulias do Tupí Vello, outros caféis emblemáticos de Montevideo, e iso forma parte tamén da historia cultural da propia cidade, como Montevideo, o Grande Splendid, etc., algún máis, foron tamén lugares de discusión de moitas das ideas regionalistas ou nacionalistas anos máis adiante. Con Céltiga de Buenos Aires, primeiro, e ca sección uruguaya de Céltiga despois, colaborou desde o principio realizando, ademais, con unha contribución non só escrita, sino tamén gráfica, o miñense Antón Crestar, extraordinario debuxante que en diversas ocasións suliñou que foi precisamente o contacto ca revista porteña o que realmente lle intro galeguismo, non? A paixón da miña vida, diríame Antón, que ademais compartíamos lugar de pobo, de orixe, a paixón da miña vida, o galeguismo, como decía o propio Crestar. Pouco máis adiante, en 1929, formouse en Montevideo a Asociación Protectora da Cultura Gallega, similar a que xa existía en Buenos Aires, a que existía en La Habana, e a iniciativa procede de novo do activísimo, eu diría que un pouco compulsivo incluso, Constantino Sánchez Mosquera, acompañado por Sigüenza, e tamén a xente da Peña Céltiga do Café Tupinambá, algúns empresarios importantes con labor salientable no galleguismo como Jesús Canaval, un grande empresario da industria papelera en Montevideo, Andrés Calvo, que fora presidente en tantas oportunidades da Casa de Galicia, pero tamén de uruguayos. A Asociación Protectora da Cultura Gallega de Montevideo recibiu o apoio de importantes, non só de uruguayos, de importantes uruguayos. Entre eles, posiblemente o máis salientable,
o grandísimo poeta Julio José Casal, un dos pais do modernismo latinoamericano, que fora tanto tempo cónsul na Coruña e que creara na Coruña aquela primeiro revista de A Casa América Galicia e despois a importantísima revista Alfar, na que contribuíran todos os grandes das artes e da literatura española e hispanoamericana de aqueles anos. Julio Casal non olvidou nunca a Galicia e por diversas canles contribuiu participou sempre en conferencias, en actos culturais, etc. e tamén en esta asociación protectora da cultura gallega. Empezou sendo presidida por outro poeta galego, en este caso, Jaime Morenza, que preparando precisamente este relatorio e como americanista falo, deume alegría de pertenecer, ademais, a unha das grandes revistas latinoamericanas do momento, nada máis e nada menos que dirixida por José Carlos Mariátegui, a Mauta. Pois Morenza é un dos colaboradores e ten con Mariátegui unha correspondencia fluida non só de compañeiros na poesía, sino de verdadeiros amigos, non? Esta Asociación Protectora da Cultura Galega publicou un boletín, unha revista, Arazua, que decía no seu primeiro editorial de xullo do ano 29: lo que determina nuestra aparición es bien concreta. Se resume en la necesidad de despertar entre los gallegos residentes en el Uruguay la creencia y la fe en el renacimiento cultural de su pueblo y, sobre todo, la de hacerles comprender que tiene el deber de apoyar este renacimiento, prestándoles sin regateos de ninguna especie su concurso moral y material. Como su liña excelente introducción da edición facsimilar de Arazua feita hai algúns anos polo Centro Ramón Piñeiro, Arazua foi un decidido espello da actividade cultural galega do momento e, como engadiu con no menor atino o meu compañeiro Xosé Manuel Núñez Seixas, paulatinamente foi adquirindo maior carga política netamente galeguista. Aquí tamén compre facer un recordo mínimo aos anunciantes de Arazua, aos avisadores comerciales, como dicen en Uruguai, é dicir, que en realidade sufragaban parte dos custos da revista e que son detrás de eles están sistemáticamente xente comprometida co galeguismo. O dono do Tupinambá, o dono da industria papelera que antes mencionei, o dono do Hotel Buenos Aires, que eran dos grandes activistas do galeguismo en Uruguai. É dicir, solo con facer unha análise de eses anuncios de carácter comercial atoparíamos moitas das claves dos elementos que estaban a traballar por este labor. En outubro de 1930, Arazua publicou o Manifiesto Nacionalista que se suscribira en Buenos Aires por Suárez Picallo, Blanco Amor e Alonso Ríos, entre outros. É un dos poucos textos que aparece en galego. Isto é importante dicilo. Aparece en galego porque o texto estaba en galego. É dicir, isto sí que é verdad que a prensa galega, a prensa étnica regionalista ou logo nacionalista de Montevideo utilizan moi pouco a lingua galega, senón é cando reproduce textos que xa veñen en galego, aínda que en Raza Celta van aparecendo un pouquiño máis, non? Pero nada para botar bombas, non? En Montevideo, en este mismo tempo, desde as páxinas da revista del Centro Gallego, Constantino Sánchez Mosquera, personaxe polémico, onde o Saxa comentaba, a parte do Manifiesto Nacionalista de Buenos Aires, o Manifiesto de Barrantes, viña a decir que, como xa propuxera naquel Congreso Gallego-Americano do ano 19, que non chegou a celebrarse, que
o importante era promover a participación dos emigrados en política, que a conclusión que había que sacar era promover a participación dos galegos de América en política galega e en política española, non? A partir de aí, houbo unha serie, digamos, de encontros e desencontros entre Sánchez Mosquera e outros membros da colectividade galega digamos, de posición nacionalista de Montevideo, non? Como vamos a ver. Aínda así, cando chega a Segunda República, a instancias da Xunta Directiva da Casa de Galicia, da Asociación da Cultura Galega de Montevideo, do seu boletín Arazua, promévese a formación en 1933 do Comité Autonomista de Montevideo, de novo presidido por Sánchez Mosquera. É dicir, parece que polo momento o sangue non chegaba ao río en estes desencontros que había con Sánchez Mosquera, que terminarán por estoupar un pouco máis adiante. O Comité Autonomista de Montevideo actuou en estreita relación ca Organización Nacionalista Republicana Galega de Buenos Aires, ca Federación de Sociedades Gallegas, en definitiva, con as iniciativas que viñan de man de Rodolfo Prada, e foi precisamente en Montevideo onde, por ás veces imposibilidade de facelo en Buenos Aires, se organizaron reunións, mítins de apoio ao movemento autonomista de Galicia na sede social de Casa de Galicia na súa Quinta de Saúde, que sempre prestou os seus locais para este tipo de iniciativa. Políticamente, a este Comité Autonomista de Montevideo adheríase ás posicións republicanas de reafirmación étnica, evidentemente tamén, pero con un tinte nacionalista que tendía cara a un modelo autonomista e posteriormente federal. A súa vida foi curta, pero intensa. Realizou unha grande cantidad de actos de propaganda para convencer aos elementos máis remisos da colectividade galega de Montevideo, sobre todo as élites da colectividade, parte xa estaban convencidas, a verdad, e para iso, para recaudar fondos, organizou cantidad de actos en Montevideo, en lugares importantes, ademais, que tiñan o mérito, ademais, de concitar a atención das autoridades uruguayas. Unha velada no Centro Gallego, la actuación en el Teatro Solís de Lembranzas de Utrella de Buenos Aires, co fin tamén de obter fondos para a campaña estatutaria. De feito, este comité, como antes tivera a Asociación Protectora un voceiro que era Arazua, este Comité Autonomista de Montevideo tivo outro que apareceu en abril de 1934 en pleno bienio negro republicano, pero aínda con doble mérito, en plena dictadura de terra en Uruguai. É dicir, donde as libertades estaban tamén bastante recortadas e a colectividade galega estaba no ollo de mira da dictadura terrista por razóns que aquí non vamos a introducir, pero que en calquera caso a aposta de raza celta foi unha aposta importante. Foi en raza celta donde se publicou por primeira vez o Estatuto de Autonomía de Galicia, que sería elevado a plebiscito 2 anos máis tarde, é dicir, xa en 1934, e de novo estivo dirixido por Sánchez Mosquera. E isto é como unha especie de xogar ao gato e ao ratón, porque un diría, bueno, este Sánchez Mosquera era a bomba, era a bomba, pero vai salir por peteneras en menos que canta un galo, non? E aínda así, a pesar diso, de que, bueno, xa vou adiantar acontecementos, non? Vai a ser un falangista de pro, despois, máis adiante, sin embargo, eu teño que decir que non houbo quen da colectividade galega de Montevideo daqueles tempos que recordara
a Constantino Sánchez Mosquera, que dito isto, de que virara para outro lado, non tivera por el un extraordinario respeto desde o punto de vista intelectual, desde o punto de vista animador cultural, por máis que discrepara das súas ideas, non? Raza Celta, digo, entonces estivo dirixida por Sánchez Mosquera e un dos principales dos seus redactores foi Manuel Meilán, que acababa de chegar de Buenos Aires en aquel momento. Digamos que Meilán chega tarde a Montevideo, tarde para este asunto, pero viña xa moi bregado, porque tivera unha longa experiencia galeguista forxada en Buenos Aires, onde se vinculou a varias das estructuras organizativas formais, primeiro a Irmandade Galeguista que fundara Ramiro Illa Couto no ano 23, a Irmandade Galeguista da América do Sur, logo a Revista Céltica, e despois foi, como gustaba el decir, que foi o meu amor de toda a vida, non? O Partido Galeguista, e logo engadía, despois de Chela, a miña esposa, non? Pero tamén estaba vencellado a aquelas estructuras informais do galeguismo que xuntábanse en Buenos Aires no Café Armonía, donde tantas veces discutíase acerca de o que se facía, o que se quería, o que se iba a organizar. Pero realmente as querencias, e creo que merece un recordo moi particular, porque as querencias galeguistas de Meilán, como digo, forxadas en Buenos Aires, tiñan as súas raíces no mesmo Lugo, e no mesmo ano de 1918, é dicir, hai agora xusto 100 anos que celebrábase o Congreso das Irmandades da Fala en Lugo, e a él asistiu o novísimo Meilán con 14 anos, e puso orella a todo o que aí se falou, e como recordaba, coñeceu a Vilar Ponte, a Porteiro Garea, pero en esta experiencia persoal, Meilán era con todo un emigrante atípico, todo isto hai no que decir tamén, non? Porque nesta experiencia personal, cando neno, de asistir ao Congreso das Irmandades da Fala, veuse enriquecida anos despois nos seus veraneos na Coruña, donde tivo a oportunidade de facerse moi amigo, aínda que era un rapaz, de Manuel Roel, que fora un dos fundadores da Irmandade precisamente da Coruña, co cual a rodaxe galeguista de Meilán era xa ben probada cando chegou a Montevideo temporalmente, porque iba e viña, pero xa de maneira firme a partir de 1934. Ben, este comité autonomista de Montevideo, onde participaron as persoas que acabo de sinalar, mostrouse inclinado a achegarse ás federacións de sociedades galegas de Buenos Aires e o Centro Galego da capital argentina, pero, as maniobras en este sentido pouco claras do propio Constantino Sánchez Mosquera, estamos no ano 34, 35, casi, comenzaron a poñelo un pouco en solfa por parte dos seus correlexionarios do Comité de Montevideo, non? Que o acusaron de escasa fidelidade galeguista, ao pensamento galeguista, polos continuos vaivéns e oscilacións ideolóxicas de esta personalidade e, sobre todo, enemigo, digamos, evidente e claro da aparición do Partido Galeguista na area política, non cuxo discurso en Montevideo do Partido Galeguista foi recollido por unha filial que precisamente lideraba este Manuel Meilán, e pola nacente Irmandade Galeguista do Uruguai, que recibiu, desde logo, todo tipo de críticas por parte de Sánchez Mosquera. A Irmandade aparece nunha reunión, nun café, unha reunión de café no Brasilero, propiedade de Manuel Leiras, un comerciante que era tamén
de clara afiliación galeguista e tivera xa un antecedente na creación de un pequeno semanario, Nós, que creara Antón Crestar, que aínda que lle prestou apoio o comité, mantivo sempre un sentido crítico contra Sánchez Mosquera. Crestar era clarividente en ese sentido e sempre decía que don Constantino non era persona clara e anticipou de algunha maneira o que iba a pasar despois. Crestar foi recoñecido como líder indiscutido da Irmandade Galeguista do Uruguai, que recollía en certa maneira a herdanza da Asociación da Protectora da Cultura Galega e do Comité Autonomista de Montevideo, que nucleaba a moitos galeguistas de nome coñecido, pero tamén a outros que se integraban na Comisión de Festas de Casa de Galicia, que en aquel momento dirixía Meilán e que convencía a todos os seus correligionarios nese posto da Comisión de Festas de Casa de Galicia para chegalos ao galeguismo. O voceiro da Irmandade Galega do Uruguai, o Irmandiño, que instalou a súa redacción e a súa sede como tal na leitería que tiña Antón Crestar, un negocio de venta de leite que tiña Antón Crestar nunha rúa de Montevideo, convertiuse desde ese momento no órgano de expresión encargado de orientar o nacionalismo dos galegos orientais, operando como unha verdadeira representación do Partido Galeguista en Montevideo. Crestar redactou un co-manifiesto que apareceu no primeiro número do Irmandiño, que baixo epígrafe a nosa política, escrito así, e ademais o galego empregado en ese texto é realmente chamativo, apelaba ao autonomismo, ao uso da fala, ao nacionalismo e á democracia. Entre 1935 e 1936, o apoio explícito desta publicación, o Irmandino, o Partido Galeguista, provocou unha áspera polémica con Constantino Sánchez Mosquera, quen por entón opúñase a todo o que fose unha alianza do galeguismo con un partido de esquerdas ou con un partido republicano e decantábase abertamente, chegando a propoñelo, pola creación dun partido galeguista de dereitas. Ademais, o inicio da Guerra Civil levou a boa parte da militancia da Irmandade, é dicir, a boa parte dos galeguistas de Montevideo, a apartarse temporalmente da súa vida propia para emborcarse no labor de apoio á República e, sobre todo, de contrarrestar a temprana acción do falanxismo en Montevideo. Ademais, o recentemente aprobado Estatuto da Autonomía de Galicia, co estoupido da guerra, quedara en suspenso, co cual pospúxose por un tempo estas reivindicacións de carácter galeguista. Con todo, Antón Crestar continuou como representante institucional da Irmandade e, de algún xeito, preparou o camiño, o sea, a terquedade de manter a Irmandade, que ás veces lle decían a Irmandade Galega do Uruguai a esta altura eran 4 galegos e un selo, non? Porque a meirande parte estaban no Comité de Apoio á República Española, en fin, en todas as organizacións que se fixeran en aquel momento por causa da Guerra Civil, pero a súa terquedade de manter a institucionalidade, digamos, da Irmandade Galeguista do Uruguai preparou, de algún xeito, o camiño para que na década dos 40 xunto con Manuel Meilán, foran os interlocutores necesarios para a reedición do importante acordo tripartito do ano 23, que dera orixen a Galeuzca, e foi precisamente Crestar o anfitrión primeiro de Aguirre e logo de Companys en Montevideo, cando chegaron no seu periplo de exiliados. E tamén abreu o camiño, indudablemente, todas e cada unha destas actividades
abriron o camiño para que Montevideo gozase do clima ideal para que anos máis tarde precisamente fose nesta cidade e arroupado polos galegos de Uruguai a constitución do Consello de Galicia baixo a presidencia de Castelao. Moitas gracias. Moi ben, profesora Cajiao. Temos 10 minutos. Se alguén dos presentes quer plantexar algunha pregunta, hai algunha dúbida, podes estar en desacordo cos relatores, moderado. Sí. Alfonso, queres vir pa aquí? No, é unha cousa moi puntual, o sea que non, bueno, vamos a ver, mira, non sei se esta pregunta pode considerar como un excurso, tal vez, non sei se afondaches no estudo da propiedade do Centro Galego da Habana, xa sí que falou tanto do Centro Galego da Habana, supoño que coñeces o contencioso pendente, non sei se tes noticias ao respecto, últimas da situación. Sabes do que estou a falar, non? Sí, sei que había problemas actuais todavía. Non, actuais non son moi vellos. Entón, a pregunta é se hai novedades que ti poidas coñecer, dada, digamos, o cambio político que se está operando, bueno, cambio político sui generis en Cuba, etcétera, se poidera haber a mellor algún avance, non? E outra cuestión que quería plantexar un pouco a confrontación, digamos, un caso puntual entre Argentina e no caso da migración argentina e a uruguaya, un caso tan puntual como a problemática actual que ten, pois, por exemplo, na Argentina ou a Casa de Galicia, todos sabemos o que está sucedendo, en cambio en Uruguai dá esa paradoxa de que tendo, pois, unha Casa de Galicia con un colectivo de 50.000 mutualistas, sendo tamén sistema mutualista tal, pois pervive sin ningún tipo de problema, non? Entón, a pregunta sería un pouco que pode explicar, eu teño a interpretación política do tema, non sei se alguén me quere contestar, que pode explicar que o que está pasando en Argentina, en noso, pois non se produza en Uruguai, nada máis, moitas gracias. No, solamente dúas cousas. A respecto do contencioso sobre o Centro Galego, expropiado, en fin, convertido en Teatro Nacional, etc., como sabemos, o que parece que non hai grandes mudanzas ao respecto, que se é certo que parece que hai pouco, polo menos se colocou unha praca que indica que ali estivo o Centro Galego. Sí. Isto que comentaba outro día un membro de executiva do Consello, era mesma nada en Cuba e con moita relación coa actualidade cubana como en María Xosé Portello. A respecto á segunda pregunta, ben, por que a evolución, eu penso que se podería formular tamén de outra maneira, e por que, estando tan próximos, en moitos aspectos, as colectividades galegas de Uruguai e da Argentina evolúen de maneira diferente. Eu creo que podemos dar moitas voltas, hai cuestións contingentes, etc. A continuidade institucional que sinalaba a profesora Cajiao, un exemplo, ainda que o Centro Galego Montevideo non ten unha estrutura mutualista, asistencial, pero a Casa de Galicia sí, ten unha saúde, non sei se é a problemática, pero cando menos bastante mellor que o actual Centro Galego de Bos Aires. Eu creo que a cuestión é moi simple, máis alá de todas as díxomes que pudésemos aquí argumentar e idas e voltas. Os emigrantes acabanse parecendo á sociedade que emigran. Entón, a cuestión non é se os galegos de Uruguai e da Argentina veñen dunhas zonas ou doutras, se é máis do Val Miñor en Montevideo, en Bos Aires ou máis de outras zonas. Eu creo que simplemente que a evolución, o contexto é diferente. Un contexto de notable a estabilidade político-institucional como é o uruguaio de comezos do século XX, interrompido, eso sí, pola ditadura cívico-militar, que así é todo comparada coa Argentina, a ditadura menos sanguinaria, cando menos, comparada coa Argentina. É dicir, todo é unha cuestión relativa, en fin, a evolución política dende a fin da ditadura pois é moito máis estable
do punto de vista en todos os aspectos do que na Argentina, e as elites políticas, a cultura política é outra. Uruguai, a Suiza e Latinoamérica en moitos aspectos. Todos os indicadores de calidade democrática están a altura ou son superiores a de moitos países de Europa Occidental. E a Argentina pois, ten outra evolución, moito máis marcada pola instabilidade, moito máis marcada polos golpes de Estado, pola evolución dese movimento peculiar inclasificável que é o peronismo, etc. etc. E iso tamén se manifesta na evolución das colectividades de migrantes. Estou totalmente de acordo. Unha acotación ao tema de Cuba, non só a placa que recoñece que foi o Centro Galego, creo que ti tamén o sabes, non? Que ali todo o mundo chama o edificio el Centro Gallego, voy al Centro Gallego, delante del Centro Gallego, quedamos en el Centro Gallego, o sea que un referente no imaginario habanero de maneira clara. E, bueno, na sala de arriba do primeiro piso eu teño asistido a moitas reunións o sea, a sala que se deixou como para os galegos, non? Máis alá do que debería ser, vale? No asunto da comparación do Río da Plata estou plenamente de acordo. Eu creo que o Centro Gallego de Buenos Aires é un pouco representativo da esquizofrenia argentina en xeral, a todos os niveis, máis alá de unha xestión o mellor non moi eficaz por parte das súas autoridades. E, desde logo, a Casa de Galicia aproveitou un momento extraordinario desde o mismo momento da súa creación, non? Porque ocupou un baleiro na sanidade uruguaya con un nivel de acierto brutal e, ademais, conseguiu, abriu moi rapidamente as portas aos uruguayos, moi rapidamente, e hoxe é, digamos, a primeira mutualista, ti falabas 50.000, máis, aínda máis, o sea, é enorme a cantidade de afiliados que ten e, bueno, houbo tamén os seus problemas, os houbo, pero sempre sorteáronse pois con outra, digamos, non sei, facilidade e sempre tivo detrás, ademais, aos gobernos uruguayos, é dicir, é un valor recoñecido como un valor. A Casa de Galicia Montevideo é unha preocupación dos, non tanto como sociedade étnica, evidentemente, sino como experiencia mutual, asistencial e, desde logo, os primeiros hospitais que existen no país, a nivel tecnolóxico, etc. Pero sí que ten moito que ver que dime con quién andas e te diré quién eres, tamén se dá en emigración, non? Algúnha pregunta máis? Despois destas heroicas 3 horas e media aquí na sala. Ben, pois moitas grazas a todas e a todos por asistirdes. Continuamos mañá ás 10 da mañá co relatorio do profesor Villares.